à ces repas. Essayons de nous maintenir éveillés. Nous reprenons les travaux de l'après-midi de cette journée. Donc, en remerciant évidemment, remercions Manuel pour toute l'organisation et pour ce repas fastueux qu'on vient d'avoir, comme d'habitude. Donc, on espère maintenir l'attention, mais pour ça, on compte avec nos présentateurs, nos présentations. Et on commence tout de suite par, donc nous aurons encore 4 communications dans cette séquence. Encore une fois, suivant le régime linguistique réalitaire, nous aurons plusieurs langues différentes. On commence par le français. Donc, nous avons nos collègues de l'Université de Saint-Étienne, Rose Fréjaville, Raphaël Dumont, André Silve. Le titre est affiché, je me dispense de lire, pas perdre du temps. Je vous demande, s'il vous plaît, d'essayer de respecter les 15 minutes plus quelques secondes au plus. Ok? D'accord. Nous en avons l'intention. Merci. Bom, eu começo. Boa tarde a todos. Eu sou portuguesa de origem, trabalho na Universidade João Monnet. Buenas tardes. Muito obrigada, Galícia, nossos irmãos galegos. Bonjour. Je ne sais plus dire en roumain après le repas, ni en italien. Vous me pardonnerez. Donc, aujourd'hui, on fait suite au projet qu'on avait présenté l'année dernière à Bruxelles, l'idée de faire un dictionnaire sur la mobilité étudiante. Donc, on a travaillé toute cette année et on est arrivé à quelques conclusions. Donc, la première, c'est demander à Realitaire de nous aider à mettre en place un lexique. Nous avons déjà, vous le verrez, nous avons déjà les termes principaux qui sont problématiques, la plupart, plus les définitions. Nous aurons besoin des équivalents dans les autres langues de Realitaire, plus. Bon, notre communication va être à peu près rapide. Nous allons d'abord faire un repérage, un historique sur la construction de l'espace européen d'enseignement supérieur. Nous parlerons de cet espace avec la question de la mobilité étudiante. Nous parlerons aussi de la normalisation et je suis contente avec la présentation de Serge qui nous a beaucoup aidé parce qu'il a parlé de processus, évidemment, et ça nous permettra de ne pas vous définir ce que c'est normalisation et harmonisation. Et puis, on terminera avec la question de l'intercompréhension et vous comprendrez pourquoi, parce qu'il y a des étudiants en mobilité qui vont partir pour un semestre ou une année. Ils pourront être des locuteurs passifs en intercompréhension, mais on voudrait qu'avec cette intercompréhension, ils puissent petit à petit devenir aussi des acteurs, des locuteurs actifs dans les langues des pays, des universités d'accueil. Voilà, donc je passe la parole à moi. Oui, Andrea. Donc, du coup, nous allons commencer par cette première partie. Voilà, donc la construction de l'espace européen de l'enseignement supérieur et la relation avec la mobilité internationale. Donc d'abord, on va faire un petit état des lieux très, très vite. En 87, nous avons la création du programme Erasmus, donc avec cette promotion de la mobilité étudiante court terme en Europe. En 98, la déclaration de la Sorbonne avec 4 pays impliqués, Italie, Allemagne, Royaume-Uni et France, avec l'objectif de réaliser l'harmonisation de l'architecture de l'enseignement supérieur en Europe. Donc c'est ici que le concept d'espace européen d'enseignement supérieur va naître. En 99, la déclaration de Bologne, signée par 30 pays, avec l'objectif d'engager des pays à coordonner leur politique pour construire cet espace d'enseignement, cet espace européen d'enseignement supérieur et adopter aussi des politiques pour faire cette convergence d'un système, essayer de créer un système d'enseignement supérieur unique. Donc là, nous avons cet établissement d'une structure commune, par exemple pour les cycles d'études. Donc c'est là qu'on va commencer à parler de premier cycle, deuxième cycle, troisième cycle, les diplômes, aussi les systèmes de crédit et donc ce concept aussi de supplément au diplôme. En 2011, le processus de Bologne est lancé par 47 pays européens avec l'objectif de concrétiser cet espace européen d'enseignement supérieur par la mise en place de structures similaires. Nous avons quelques mots-clés ici, comptabilité, cohérence et harmonisation. Donc, de 1999 à 2011, donc la mise en place concrète de ce processus de Bologne, nous avons déjà 12 ans qui sont écoulés.
Du coup, ça va donner lieu à un établissement d'un système lisible et comparable de diplômes fondé sur voilà, les 3 niveaux au cycle d'enseignement supérieur, le fameux LMD, licence, master, doctorat, et un système de crédit transférable et capitalisable. Donc, juste vite fait pour avoir un aperçu général sur ce que ça veut dire cette mobilité internationale, nous avons une petite vidéo avec quelques chiffres pour vous montrer. Il n'y a pas de son. Bueno, no pasa nada. Bien, après cette vidéo qui vous a réveillé, je n'en doute pas, quelques constats concernant l'importance de la mobilité internationale. Comme on a pu le voir sur la vidéo, en quelques mots, on assiste à une augmentation à un rythme soutenu de la mobilité étudiante intra-européenne, c'est-à-dire à l'intérieur de l'Europe, de l'espace européen. Et par ailleurs, un chiffre qui nous intéresse, c'est cette forte progression de la mobilité étudiante étrangère hors Europe, qui va d'ailleurs nous interroger, on en parlait hier, par rapport à l'importance du chinois notamment, qu'il faudra peut-être inclure au-delà de réalitaire dans notre lexique. Je renvoie à cette citation d'Ulrich Stechler qui a écrit un article très intéressant qu'on mettra certainement dans notre bibliographie, qui explique que l'enseignement supérieur en Europe est devenu plus attractif pour les étudiants provenant d'autres régions du monde et souhaitant étudier à l'étranger. Et ça nous interpelle fortement, nous qui travaillons sur ces sujets. Quel est le constat ou la synthèse de tout cela? Eh bien, c'est que c'est une contribution à la diversité linguistique et à la pluriculturalité, et à long terme, et c'est ce qui est important également, à ce qu'on appellerait l'employabilité. Donc une forte attractivité des formations en Europe et un marché commun du travail qui facilite d'une certaine façon la mobilité des diplômes. Alors après ce premier constat assez positif, revenons quand même sur les difficultés, sur ces aspects négatifs que l'on a repérés au moment où on essaye de travailler sur ce lexique. Eh bien, c'est que tout d'abord, il n'existe pas réellement d'uniformisation concernant un certain nombre de choses, notamment la durée des formations à l'intérieur de l'Europe. Il existe également une très forte disparité dans la perception des diplômes. La licence, par exemple, est souvent considérée comme un diplôme transitoire. Je crois que c'est le cas en particulier au Portugal, mais on pourrait l'étendre à d'autres pays. Et puis, on y reviendra tout à l'heure, un peu plus tard, la grande hétérogénéité des modèles universitaires européens, et on pourrait même dire au-delà des modèles nationaux. Et on a vu et on verra qu'en France, d'une université à l'autre, eh bien, on ne parle pas nécessairement le même langage, ce qui facilite pas la chose. Un petit graphique récapitulatif qui mettrait la mobilité étudiante au centre de ce processus, avec et qui serait en lien, lié à une politique linguistique qui permettrait d'une part le multilinguisme et d'autre part la pluriculturalité. Et c'est au centre de ce débat finalement que se situe d'une certaine façon notre travail. Je donne la parole à Rosa pour la seconde partie. Oui, merci. Donc, vous avez vu le constat. Donc, la mobilité, elle a une importance grandissante
dans cette construction d'espace européen d'enseignement supérieur. Et dans cette deuxième partie, nous avons travaillé sur les systèmes universitaires et nous avons effleuré la normalisation. Et donc, quels sont les constats? Donc, la construction d'espace européen d'enseignement supérieur, en fait, nous le considérons en tant que terminologue, que c'est une tentative de normalisation académique, que tous les pays et les SCTS, le LMD, 3 ans, 5 ans, 6 ans. Mais, qu'est-ce qu'on a constaté après notre travail de toute cette année sur le lexique? Il n'y a pas d'harmonisation entre les modèles universitaires. Or, mobilité internationale. On a constaté qu'on a 3 modèles universitaires actifs. On vous donnera aussi la bibliographie. On constate que l'Europe a 3 modèles, 2 modèles qui sont vraiment ancrés dans la réalité historique. C'est l'université libérale, c'est-à-dire l'université formation générale, et l'université de recherche. Donc, l'université libérale, si on prend son histoire, on verra que c'est un principe anglo-saxon, c'est de là qu'est née cette université libérale, dans le sens de humanité, de formation générale, sans objectif professionnel. L'université de recherche, c'est l'université préconisée par les Allemands, la recherche qui serait le point central pour développer des enseignements. Et puis une troisième université, qui c'est celle au service de la société, qui est celle qui préconise maintenant l'Union européenne et qu'on essaye, nous, en France, tant mieux que mal, de mettre en place avec des nouveaux diplômes genre LEA, langues étrangères appliquées, où on enseigne les langues appliquées avec le commerce, la gestion, la comptabilité, ou les MST de Grenoble, par exemple, maîtrise sciences et techniques, tous ces nouveaux diplômes qui essayent de prendre un peu ce qui était général avec une pré-professionnalisation. Donc, ça, c'est un problème pour nous, pour le lexique, parce qu'on voit même à l'UGM, l'Université Jean Monnet, différentes façons de faire. Surtout, si je vous donne déjà un exemple, en France, c'est unique, je ne pense pas qu'il existe au Portugal, cette fonction d'enseignant-chercheur. Nous, en France, on est des enseignants-chercheurs. Je ne sais pas si vous avez ces fonctions dans les autres pays, mais nous, on nous appelle des enseignants-chercheurs. On est enseignants-chercheurs. Donc, vous voyez, il y a quand même un mélange entre le premier système qui est assez anglo-saxon et le deuxième système préconisé par l'Allemagne. Et maintenant, on nous demande que l'université soit ouverte, qu'elle forme, donc qu'elle donne des savoirs, des savoir-faire et des savoir-être. Donc, on voit donc qu'on a différents types de discours structurels dans nos universités qui sont un peu embrouillés. On a un discours administratif et un discours pédagogique qui est mélangé avec ces 3 systèmes. Donc, on va avoir de la variabilité terminologique. Nous avons vu, par exemple, nous avons eu des semaines de travail sur des termes genre faculté, composante, UFR. C'est qui, en apparence, semble être les mêmes choses. Donc, il a une diversité de genre discursif, mais il a des pratiques universitaires locales ou même nationales spécifiques. On peut passer à l'autre. Donc, comment on a fait, nous? Nous, on a décidé que la terminologie, notre lexique, devrait travailler sur la terminologie liée au processus de mobilité dans un cadre multilingue. Donc, dans un cadre d'harmonisation européenne, pour ne pas dire normalisé. Donc, qu'est-ce qu'on a trouvé? On a trouvé des termes et terminologies avant la mobilité. On a constaté qu'en gros, ce sont les termes normalisés et reconnus par l'instance européenne. Ce sont les termes qui vont être diffusés dans toutes les universités pour cette mobilité qui va partir. Après, on a des termes et terminologies pendant la mobilité. Et c'est là que commencent les problèmes. On a des concepts termes normalisés, les termes du Conseil d'Europe. Certains, vous le connaissez profondément, SETS, contrat d'études, le cadre européen de référence pour les langues, etc. Des termes utilisés au niveau national, avec adaptation locale. Nous avons des directives ministérielles, on les consulte, mais on voit par exemple que UGM, pas du tout la même chose. Ils ont interprété. Donc, avec l'adaptation locale, au modèle d'université, notre université de Saint-Étienne est très ancrée sur le premier système anglo-saxon, même si on dit qu'on est dans le deuxième, dans la recherche. Vous voyez? Après, c'est les fonctionnements et l'historique des universités. Et puis, les termes de la vie quotidienne qui sont aussi importants parce que ça touche des domaines comme la banque, les logements, les contrats, etc. Et puis, on a vu aussi des termes et terminologies après la mobilité. On retrouve les termes ayant trait à la mobilité. Donc, ça veut dire que
l'Union européenne a créé tout un processus terminologique avant la mobilité, pendant la mobilité, après la mobilité, plus la terminologie d'autres secteurs, la vie quotidienne. Là, il s'agit de finir les contrats, fermer un compte bancaire, tout ce qui a trait, toutes les difficultés que les étudiants ont pour pouvoir partir avec les relevés de notes pour leur pays d'envoi, etc. Voilà, donc c'est le constat que nous avons fait. Et nous avons trouvé donc quelques typologies de termes. On a des termes relevant de la mobilité étudiante, stricto sensu, ou ce que nous pouvons appeler une euroterminologie. Ce sont des termes réglementés, normalisés, si on veut, SCTS et ECTS. Issus des documents officiels. Donc ces termes, comme on a vu ce matin, ça vient des documents. Ces termes sont des documents officiels Erasmus+, terminologie technique du Europass Mobilité, contrat de mobilité Erasmus, SECRE, etc. Deuxième lieu, on a retrouvé des termes relevant de la vie courante. On peut appeler champs lexicaux et terminologie interne, les services, le logement, la banque, les loisirs, etc. Et un troisième type, termes relevant de la vie académique. C'est là le grand problème, des termes relevant de la pédagogie et des termes d'administration, avec et ou sans implication juridique. Par exemple, en pédagogie, on a des choses du genre contrôle continu, régime d'évaluation, et c'est pas du tout, je pense, la même chose dans les autres pays. On a des travaux dirigés, des travaux pratiques, des CM, etc., etc. Donc, et ça pose vraiment problème pour les étudiants étrangers qui viennent chez nous. Et les coefficients, quelque chose qu'un étranger dit, qu'est-ce que c'est que ça, un coefficient? Et quand on leur dit, certaines facultés disent, oui, les coefficients, c'est plus important que les ECTS. Non, c'est pas possible. Donc, il a les ECTS et les coefficients. Vous voyez. Donc, en conclusion, nous avons vu qu'il a des diversités de genres discursifs, donc il a une limite d'une action de normalisation. Pour le cas 2, qu'on avait vu là, termes relevant de la vie courante, il a variabilité terminologique, interne, externe, nationale et internationale. Et pour le cas 3, donc tout ce qui touche au pédagogique et administratif, il a aussi disparité, mais aussi imbrication de domaines au niveau national et international. Andrea? Et du coup, nous arrivons à la troisième partie, à l'intercompréhension et comment on va se servir de l'intercompréhension pour aboutir ce projet. Donc, je vous fais d'abord un petit historique. L'intercompréhension, donc, elle est intimement liée à l'enseignement et l'apprentissage des langues. Dans les années 70, c'était une méthodologie de l'enseignement des langues, donc commence aussi à se tourner vers la communication et la mobilité européenne. Ce sera un des facteurs déclencheurs du plurilinguisme. En 2001, par exemple, on a eu un moment symbole, que c'était l'année européenne des langues. Du coup, l'intercompréhension sera une alternative d'apprentissage pour la valorisation du plurilinguisme. L'étudiant en mobilité, donc, il a au préalable des compétences linguistiques, discursive, une compétence terminologique aussi et des connaissances extralinguistiques. Tout ça, donc cela, ça va lui permettre de comprendre des énoncés déjà, des structures communicatives en langue étrangère. Donc, du coup, l'intercompréhension, c'est une forme de communication orale et écrite dans laquelle chaque personne s'exprime dans sa propre langue et comprend celle de l'autre. Et on voit souvent ça à l'université, les étudiants qui arrivent parlent leur langue et les secrétaires, par exemple, que leur répondent dans une autre langue. L'intercompréhension est un élément de promotion du plurilinguisme. Elle peut contribuer à la défense de la pluralité des langues de l'Europe. Elle est aussi un acteur de la diversité linguistique et de la promotion de l'égalité entre les langues et répond aux objectifs de la politique linguistique européenne et la question de la citoyenneté européenne. Me toca terminar. Et je crois qu'on a à peu près 1 minute. Célio nous fait signe. Alors, rapidement, on voudrait vous montrer un petit peu quelle est l'idée de notre lexique fait sur le modèle donc des cahiers réalitaires. Est-ce que tu as le lien pour aller voir un petit peu ce qu'on a fait? Simplement pour vous dire que le lexique va intégrer donc les différentes langues de réalitaires en partant et avec
les termes correspondants en anglais. Nous sommes partis pour ce lexique de notre réalité Université Jean Monnet de Saint-Étienne parce que c'est ce que nous connaissons, ce sont les termes qui apparaissent dans les documents officiels. Bon, visiblement, il n'y a pas le lien, mais on va faire un appel à tout le monde parce qu'on va avoir besoin de votre collaboration pour la suite. Simplement, au-delà de ce lexique, nous, ce qu'on aimerait, c'est que puisse se mettre en place ce qu'on appellerait une plateforme numérique interactive pour que les étudiants soient également les acteurs de cette intercompréhension en fonction de leurs besoins, adaptés à leurs besoins. Alors, il y a déjà des exemples existants, je vous y renvoie, on ne fera pas de référence particulière ici, mais à Lingalog, Galanet, Iglo, etc., un certain nombre de plateformes qui existent déjà et qui pourront nous servir. Dernière diapositive, si Célio me permet, les objectifs du Mobidico, on ne plaisante pas, c'est vraiment le nom qu'on a choisi, on a mis un petit copyright à côté, pour notre futur dictionnaire de la mobilité étudiante, avec 4 grands objectifs: mettre l'accent sur un vocabulaire international, donc à la fois un lexique normalisé de la mobilité étudiante et un lexique du vocabulaire commun. Deuxième objectif, faciliter l'intercompréhension, valoriser également les ressources cognitives des apprenants et mobiliser ces ressources, c'est un peu le but, vers une autonomie croissante de l'apprenant en vue de l'acquisition d'une compétence linguistique et interculturelle. On avait une petite vidéo de fin pour détendre l'atmosphère, mais je pense que nous n'avons plus le temps. Donc voilà, je vous remercie de votre attention en tout cas. Merci. Merci. On laisse la discussion pour la fin, quelques discussions à la fin, et on passe maintenant aux collègues. Oui, on change. Chaise musicale. Voilà, on passe à nos collègues de l'Université de Barcelone, Servei Linguístic de la Universidad de Barcelona, Ángel Egea y Rosa Gual. Vamos, cuando podáis. Buenas tardes. Un dia va aparèixer la notícia que en la revista Natural Hazards and Earth System Sciences s'havia publicat un article d'un equip d'investigadors de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Politècnica de Catalunya que descrivien un nou fenomen climàtic anomenat flash heat. Com que el fenomen havia aparegut publicat per primer cop en una revista en anglès, el terme, lògicament, també apareixia en anglès i així s'estava difonent. Veient que els autors d'aquest terme eren un grup d'investigadors catalans, vam decidir posar-nos-hi en contacte per saber com s'hi referien en català o en castellà. Els autors van reconèixer que només havien creat el terme en anglès, però ràpidament ens van proposar la denominació catalana flash de calor. Aquesta anècdota il·lustra que els investigadors són creadors de terminologia i, a més, en són els difusors a través de les revistes científiques. I també, moltes vegades, en són els transmissors a les aules. Al mateix temps, però, mostra que la terminologia catalana, i també d'altres llengües, necessita actuacions encaminades a fomentar-ne l'ús en l'àmbit de la recerca. El nostre repte és, doncs, contribuir a l'enorme empresa de dotar-nos d'una terminologia lingüísticament correcta, comunicativament adequada i efectivament usada en tots els àmbits del coneixement. I malgrat les dificultats, els serveis lingüístics universitaris creiem que estem en una situació privilegiada
Estem en l'entorn natural on la terminologia es crea, es difon i es transmet. Amb el temps, als serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona hem anat passant d'una actuació terminològica més planificada que pretenia abastar la terminologia bàsica del coneixement universitari, amb un tractament relativament uniforme, cap a una actuació més específica, més personalitzada, adreçada a satisfer necessitats més concretes i amb una gran implicació dels especialistes, professors o estudiants. Aquestes actuacions són fruit d'una relació estreta entre lingüistes i especialistes i del coneixement directe de l'entorn que els tècnics lingüístics de la Universitat de Barcelona, amb el temps, hem anat adquirint. La Universitat de Barcelona és una institució acadèmica educativa molt gran, on cada centre té dinàmiques i necessitats pròpies. I els serveis lingüístics d'aquesta universitat han descentralitzat la seva actuació mitjançant oficines distribuïdes pels diferents campus, anomenades PAU, punts d'atenció als usuaris. Aquests PAU tenen la missió de desenvolupar uns serveis predeterminats, però també l'oportunitat d'explorar, detectar necessitats, conèixer l'entorn i les persones i fer-se conèixer ells mateixos, els serveis lingüístics. I en la mesura que sigui possible, teixir complicitats amb els membres de la comunitat universitària. És aquest context que ha fet possible el naixement d'una manera de treballar menys planificada i més amatent, més adaptativa, més dinàmica. Tot seguit us explicarem algunes de les experiències recents que hem tingut en entorns diferents de la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Física, a la Facultat de Química, a la Facultat de Farmàcia, a la d'Economia i Empresa i la de Filosofia. Imagineu com un collage d'experiències que ens permeten explicar uns quants tipus de les interaccions possibles que poden conduir cap a la normalització i cap a la normalitat tecnològica. A la Facultat d'Economia, un grup de professors del Departament de Comptabilitat s'adreça a la responsable de l'Oficina dels Serveis Lingüístics que hi ha en aquella facultat i ens proposa de fer un diccionari amb els termes definits dins de les normes internacionals d'informació financera, primàriament dades en anglès i traduïdes a diverses llengües, entre ells el castellà, el francès, el portuguès, etc. Com que aquestes normes no han estat encara traduïdes al català, la terminologia que contenen, d'ús habitual en la docència universitària, no està fixada i pot presentar vacil·lacions i incorreccions en l'ús. Així doncs, se'ns encarrega que ajudem a elaborar un diccionari que contingui la proposta del terme consensuat a tots els professors del departament que imparteixen aquesta matèria. El resultat és aquesta obra, la terminologia comptable de l'SNIF, publicada l'any 2013. Cada entrada consta del terme català proposat, els equivalents en castellà, en francès i en anglès, extrets de les normes, i la definició original en anglès. La notícia de la publicació d'aquest diccionari arriba a un grup d'innovació docent pertanyent a la mateixa Facultat d'Economia i Empresa, que ens encarrega que els ajudem a revisar i publicar un glossari que havien estat preparant. Així doncs, l'any 2015 es publica l'obra Diccionari de Fiscalitat. En aquest cas, cada entrada conté el terme català, els equivalents en castellà i en anglès, i la definició en català i en castellà segons la versió que se seleccioni. I com que una cosa porta a una altra, des del Departament de Comptabilitat se'ns demana de repetir l'experiència de la terminologia comptable amb les normes internacionals d'auditoria. El resultat és terminologia de les normes d'auditoria, tot just acabat de publicar aquest any 2016.
és una obra de característiques similars a la terminologia comptable de l'SNIF. Canviem de facultat, ara anem a la Facultat de Física, on l'any 2014 s'hi celebra la primera edició del concurs Paraules de la Física, una activitat cultural que s'ha ideat entre els professors i l'oficina dels serveis lingüístics en aquella facultat per implicar el professorat i els alumnes en la reflexió de tipus més lúdic sobre la terminologia de la física. Després de l'acte de lliurament dels premis, un professor del Departament d'Astrofísica ens explica que ha fet una llista de termes d'ús habitual en la docència de la seva matèria que no estan recollits en cap diccionari català i que se solen usar en anglès. Té unes propostes d'adaptació cap al català que utilitza a les classes i que voldria fer públiques i sotmetre a revisió. Rebem la llista, estudiem i discutim amb ell les seves propostes i finalment s'obté aquest glossari. Termes d'astrofísica, publicat l'any 2015. En aquest glossari, cada entrada conté el terme anglès, la proposta per al català, la definició del terme, la justificació quan cal d'aquesta proposta catalana i també exemples d'ús i algunes notes. És una obra breu però molt treballada, pensada com a pas previ per a una possible normalització dels termes catalans. En la sessió de presentació d'aquest glossari en el mateix Departament d'Astronomia, en què hi ha molts professors que en formen part del departament, es produeix un debat molt interessant entre el públic, entre el qual hi ha un doctorand que s'entusiasma amb algunes d'aquestes propostes catalanes i el que fa és introduir-les a la Viquipèdia, perquè així es puguin difondre i a veure quina mena d'acceptació poden tenir. Encara sense moure'ns de la Facultat de Física i en paral·lel a tot això que acabem d'explicar, un professor ens posa en contacte amb un alumne que està redactant el treball de recerca i es troba amb una desena de termes molt recents en anglès i no tenen cap traducció al català. El mateix estudiant fa unes propostes per a aquesta llengua. Les estudiem, les discutim amb ell i decidim posar-nos en contacte amb el tancat, per si considera oportú de normalitzar-les. Així és com, en poc temps, amb la presència de l'estudiant i dels serveis lingüístics a les reunions del Consell Supervisor, es normalitzen els termes. Ara passem a la Facultat de Química. Els estudiants de màster d'aquesta facultat poden participar al Màster Química, una convocatòria anual de pòsters dels seus primers treballs de recerca. La qualitat del seu contingut científic, la motivació en què estan fets i l'ús del català com a llengua de difusió científica tenen un clar reconeixement i una via de difusió que els dona a conèixer. Aquesta activitat ens permet observar com s'expressa la llengua i especialment el llenguatge d'especialitat entre els alumnes de màster d'aquest centre. Podem detectar tendències, encerts, debilitats, etc. És una mena d'observatori que ens mostra un paisatge lingüístic i terminològic actual. Aquesta experiència del Màster Química va inspirar la creació de la cuina lingüística per químics, el 2011, recurs elaborat amb l'objectiu d'omplir un buit, aplegar material lingüístic i terminològic en línia i de lliure accés per contribuir a la qualitat lingüística dels textos científics en català dins el camp de la química. Aquesta actuació ha obert una línia de treball molt interessant i de col·laboració amb els centres. En poc temps s'ha implantat en altres facultats, com a la Facultat de Farmàcia amb el web Rebotiga Lingüística de Farmàcia, a la Facultat de Física amb el web Paraules de la Física. Tots dos són fets el 2013 i ben aviat arribarà a la Facultat de Filosofia amb el web Scriptorium. Aquests recursos, a part de ser espais de difusió de treballs i materials lingüístics i terminològics que ja estan elaborats, són també el marc que afavoreix la creació de materials nous. Així, per exemple, i ara canviem de facultat, a la Facultat de Farmàcia, l'elaboració de la rebotiga lingüística va enfortir els vincles entre els serveis lingüístics i els professors d'aquest centre, cosa que ha permès col·laborar-hi més estretament. Així, per exemple, l'any passat, el 2015, per una iniciativa d'un grup de professors del Departament de Fisiologia,
es van treballar les denominacions catalanes correctes relatives a les hormones i altres mediadors, per tal d'evitar l'ús de variants incorrectes o poc recomanables, i se'n va fer la publicació corresponent concebuda com una eina de suport a la docència de l'assignatura de Fisiologia i Fisiopatologia 3, personalitzada i adaptada a les seves necessitats concretes. En conclusió, podem dir que l'experiència ens diu almenys 3 coses. Primera, que de necessitats n'hi ha. Segona, que de gent disposada i amb ganes de treballar per la llengua i la terminologia també n'hi ha. I tercera, que quan es produeix el contacte entre el professorat i els estudiants dels centres i els serveis lingüístics, sol donar fruit. En aquesta comunicació, doncs, hem volgut descriure i posar en valor una manera de treballar no tan planificada que pot obrir camins cap a la normalització difícils de preveure i a vegades d'imaginar, però realment efectius. Efectius en 2 sentits. D'una banda, perquè resolen una necessitat concreta, immediata, tal com la veu l'usuari i de la manera que a l'usuari li és més útil. I de l'altra, perquè el recorregut d'aquestes iniciatives acaba sent més llarg o perquè arriba fins als organismes normalitzadors, com ara el Termcat, o perquè segur que a la llarga té efectes fora de l'àmbit estrictament universitari i es projecten en entorns professionals de recerca i de divulgació. Aquestes experiències que hem explicat, doncs, són una mostra de com hem evolucionat, potser inconscientment, en la nostra manera de treballar, segurament com a conseqüència de les condicions que s'han creat a partir de la descentralització dels serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona i també com a conseqüència de les característiques del moment actual en què les necessitats han anat canviant i inevitablement ho han de fer els mecanismes per cobrir-les. I el més important, cada petita experiència que hem aportat contribueix segur a afrontar el gran repte que hem anunciat a l'inici, dotar-nos d'una terminologia lingüísticament correcta, comunicativament adequada i efectivament usada en tots els àmbits del coneixement. Moltes gràcies. Muito obrigado. Muchas gracias. Surtout, merci pour avoir bien respecté les temps. Merci. Bien, ahora pasamos del catalán al gallego con Susto Rodríguez Río de la Universidad de Santiago. Hasta poco me he olvidado de referir que esta comunicación anterior también es de Nuria Castells, no he dicho tu nombre, perdón. Bueno, está corregido. Ahora de Susto Rodríguez de la Universidad de Santiago de Compostela. Ben, boa tarde. Reitero os agradecementos á organización e ao Comité Científico por escoller a comunicación, pero como temos o tempo moi tasado, imos ao fío. Ben, a idea central desta exposición é presentar un proxecto que pretende mellorar a difusión da terminoloxía galega utilizando como ferramenta instrumental o Banco de Termos da Universidade de Santiago e tamén a súa interface de busca a través de internet, Buscatermos, permitindo fundamentalmente que usuarios alleos, sería a gran novidade do que queremos presentar, poidan aproveitar esas dúas plataformas tecnolóxicas para difundir os seus recursos que elaboran moitas veces a título particular. Pero antes de comenzar entrando directamente en materia, creo que sería necesario explicar, dar unhas pequenas pinceladas, ainda que máis tarde se vai falar en concreto de terminoloxía en Galicia, terminoloxía do galego, unhas pequenas pinceladas sobre a difusión da terminoloxía da lingua galega. En primeiro lugar, habitualmente, linguas que viven situacións parecidas á do galego acaban contando con centros oficiais de terminoloxía que constitúen
que acaban xerando ao seu arredor vamos a chamar, ecosistema de institucións que se non é piramidal, eu tiña apuntado aquí piramidal, pero polo menos podemos deixar en radial, non? É dicir, os centros oficiais de terminoloxía, pensemos en TRECAT, ou pensemos en UCEI, no caso de Euskera, ainda que nos pilla un pouco máis lonxe, ou pensemos na situación do Quebec, o centro oficial convírtese no referente en unha especie de primum inter pares no terreo da creación, da elaboración de recursos e da difusión de recursos. O caso galego é parcialmente diferente porque ese centro existe, desde hai 20 anos prácticamente, o galego conta cun centro oficial de terminoloxía, pero non chegou nunca a adquirir o seu traballo a relevancia equivalente a dos centros que estamos comentando. Por lo tanto, o ecosistema de institucións en Galicia é moito máis policéntrico. É dicir, hai moitas entidades, desde servicios lingüísticos a departamentos universitarios, facendo tarefas de difusión, facendo tarefas de elaboración, facendo tarefas de investigación terminolóxica, que noutros contornos están fundamentalmente asumidas polos centros oficiais. Ese ecosistema policéntrico ten un lado positivo, que é que permite que se xere un abano de iniciativas moi diverso. O feito de que non haxa unha, vamos a chamar outra vez, tutela desde o centro oficial, ou que esa tutela sexa moi superficial, permite que cada entidade elabore un pouco recursos que realmente necesita, desde glosarios que utilizan como lengua de entrada o castelán e non o galego, e o galego é unha especie de lingua B, porque consideran que é útil para os seus intereses, ata glosarios con definición ou sin definición, con un número de linguas que pode variar moito en función dos produtos. Entendo que esa é unha vertente positiva desa particularidade do ecosistema galego. Pero tamén ten unha vertente negativa, que é a dispersión. Esa falta de concentración fai que os recursos, cada quen, cada entidade, cada particular, moitas veces, porque hai particulares elaborando traballos terminolóxicos, como traballos de investigación ou incluso como traballos afeccionados, cada quen os difunda en función dos medios que dispón. Hai quen pode acollerse ao paraugas dunha entidade, hai quen o fai a título particular nun web persoal, etc. Esa dispersión fai que os usuarios finais teñan moi difícil acceder aos recursos. Especialmente nun contexto no que difundir terminoloxía en 2016, en 2015, nos últimos anos, non ten nada que ver con como se facía hai 5, 10, 15 anos. Actualmente, dase por suposto que se difunde a través de Internet. Podemos empezar a discutir se a edición en papel é xa un recurso obsoleto ou non, se segue tendo sentido desde o punto de vista, por exemplo, dun servicio de normalización editar en papel, e incluso dando por suposta xa a edición a través de Internet, cada vez adquiren máis valor as interfaces que permiten concentrar recursos nunha única busca, nunha única interface de busca. Ferramentas como o Cercaterm, como os multidiccionaris dos servicios universitarios cataláns, ou como Buscatermos son especialmente útiles para os usuarios finais da terminoloxía, especialmente para aqueles que non traballan nun único ámbito de especialidade. Non penso tanto ahora mismo no especialista, no bioquímico, no médico, no biólogo, que pode acabar conseguindo, incluso con todos os problemas que hai de difusión da terminoloxía que estaba mencionando, pode acabar conseguindo compilar un corpus de recursos como para aquel traballador que desenvolve a súa actividade en ámbitos moi diferentes. O mediador lingüístico é a imaxe que se me ven á cabeza. Pois o traductor, o redactor especializado ou o traballador dun servicio lingüístico universitario ou non universitario. Entón, dada esta realidade da difusión da terminoloxía do galego, no servicio de normalización acabamos, por decir así, desenvolvendo a nosa propia ferramenta que intentaba minimizar eses problemas. Esa ferramenta é Buscatermos, que é basicamente unha interface web que permite consultar o banco de termos da Universidade de Santiago, que actualmente é unha ferramenta, unha base de datos que compila
toda a produción terminolóxica histórica do Servicio de Normalización, máis de 30 vocabularios e glosarios, toda a produción de terminoloxía puntual vinculada a labores de asesoramento lingüístico e un corpus crecente de vocabularios alleos, elaborados por terceiros externos á universidade, que ceden o seu material para integralo e difundilo a través de Buscatermos. Entón, a súa historia, digamos, como foi crecendo a partir dunha necesidade interna que sentíamos e que fomos buscando a ferramenta que fose resolvéndoa, é un recurso que foi, por decirlo así, medrando por acumulación. En primeiro lugar, foi un recurso interno, xerado para que os traballadores do Servicio de Normalización puidésemos facer máis eficiente o noso proceso de busca de recursos. Despois, a partir do ano 2005, chegamos á conclusión de que sería interesante para nós, podía ser interesante para todos os traballadores da Universidade de Santiago, e abriuse como unha interface web xa, pero dentro do dominio da universidade, e a partir do ano 2012 deuse o salto á internet pública, e está accesible a través de internet. Ese proceso de creación ou de ampliación gradual, digamos, é o que explica a súa estrutura actual. Ao ir medrando de forma acumulativa, xerou unha estrutura na que hai tres bases de datos, tres estruturas de bases de datos distintas, nas cales a información non se transfire dunha a outra de forma automática. Creo que hai por aquí un punteiro. Bueno, da igual. Entón, basicamente, esas tres bases de datos implican que para que a información, por exemplo, que se xera nos glosarios que elabora o propio servicio acaben chegando á consulta pública a través de Buscatermos, xa que teñen que pasar un proceso de transformación e un proceso de actualización. Implican uns traballos de xestión internos que ralentizan o fluxo de información e implican unha carga de traballo que é a medio plazo conveniente evitar. E ao mesmo tempo pasa algo parecido en sentido contrario cos glosarios alleos que están na internet pública, pero que para poder, internet pública, en distintas ferramentas, en distintos recursos, pois como PDFs, como pequenas bases de datos, en algúns casos como documentos, simplemente documentos de Word incluso, pero para poder ser consultados a través de Buscatermos teñen que recibir un proceso de transformación e un proceso de actualización. Entón, esa é a estrutura actual, e xa hai varios anos que chegamos á conclusión de que precisaba diversas melloras. A primeira mellora necesaria é que é evidente que é necesario integrar esas bases de datos para que a información estea sempre nun mesmo punto, cunha mesma estrutura, e que non haxa que dedicar eses recursos aos procesos de transformación e actualización que estamos vendo. A segunda mellora que era necesaria, se se fixan nese espacio que se marca, as flechas van nunha única dirección. Van dos glosarios á base de datos que xestiona os glosarios e da base de datos que xestiona os glosarios á base de datos de Buscatermos. Pero non van na dirección contraria. É dicir, agora mesmo é moi dificultoso poder reutilizar a información que xa está pública en Buscatermos, poder reutilizar eses datos de forma masiva para a xeración de novos produtos terminolóxicos. Polo feito de que as bases de datos foron crecendo de forma acumulativa e non se deseñaron integradamente, por decirlo así. Ben, ese é outro proceso que é necesario, que considerábamos que é necesario correxir, e o terceiro era evitar ese proceso de transformación de glosarios alleos. Creemos que é moi interesante que a través de Buscatermos se poida consultar non só os recursos da universidade, senón tamén recursos procedentes de outros autores, pero temos que intentar evitar esa fenda que crea o proceso, a necesidade de ter que adaptar estruturalmente cada un dos traballos que se van xerando. Polo tanto, planteouse, está agora mesmo en fase de redeseño, unha nova estrutura de Buscatermos que corrixe, creemos que pode corrixir boa parte desas melloras que eran necesarias e que permitiría ao mesmo tempo
integrar a elaboración de proxectos alleos, agora entraremos, no momento entraremos niso. Como poden ver, coa nova estrutura, a gran novidade é que pasa a haber unha única base de datos, todo o traballo terminolóxico se vincula a unha única base de datos que cada unha das tarefas se vai desenvolver como proxectos, o fluxo de información xa pasa a ser bidireccional, a información vai tanto dos proxectos, que serían os actuais glosarios, á base de datos, ao gran banco de termos, como volve a nivel masivo en sentido contrario, e, por último, permitiría a xestión a xestión directa de proxectos alleos dentro da propia base de datos. Que significaría isto? Que se unha persoa, por exemplo, alguén está facendo como un traballo de investigación particular na Universidade de Santiago, alleo ao Servicio de Normalización, ou noutra Universidade Galega, e quere elaborar un proxecto, un glosario, podería facelo utilizando a infraestructura tecnolóxica do banco de termos, reaproveitando de forma masiva todos os datos que actualmente están aí acumulados, xerando ao mesmo tempo, cando remata ese traballo, os datos irían automáticamente á base de datos e serían consultables e ao mesmo tempo xeraría unha estrutura de datos en formato TBX que permitiría que el despois, co traballo que en ningún momento deixa de ser seu, poida producir o seu propio produto definitivo. Creemos que esta innovación, a integración de proxectos alleos dentro da estrutura do banco de termos é a novidade máis importante dese redeseño e que é interesante, sobre todo, para todos os, digamos, participantes dese sistema. É interesante para os usuarios porque mellora a difusión da terminoloxía do galego, cada vez máis recursos poderán ser consultados a través da interface de buscatermos, e iso para un traductor, para un redactor técnico, para un asesor lingüístico dun medio de comunicación é unha gran vantaxe. Permite manter a diversidade sen afectar a dispersión. Decíamos antes que consideramos moi interesante que se poidan elaborar recursos moi diferentes en función das necesidades que cada un dos autores considera que ten, pero que eses recursos se poidan consultar a través dunha única interface, o feito de que esa persoa poida recuperar o seu contido e elaborar o produto que el queira, permítelle manter a diversidade, pero non afecta a dispersión porque, ao mesmo tempo, eses datos poderán ser consultables a través de buscatermos. É interesante para os propios autores porque lles permite acceder a unhas ferramentas tecnolóxicas que se cadra non teñen a disposición a título individual e, ao mesmo tempo, permítelle acceder de forma masiva a un corpus de información terminolóxica xa preexistente que non terán que consultar como un usuario externo desde o exterior, senón que poderán incorporar de forma masiva ao seu traballo, se así o consideran. E tamén é interesante para o servicio de normalización porque, por un lado, facilita moito a incorporación de traballos alleos, non habería que realizar ese traballo de actualización que se indicaba na estrutura actual e que considerábamos como unha das melloras que eran necesarias. E, por outro lado, aumenta o número de colaboradores do proxecto, facilita o contacto con especialistas ou con outros traballadores e permite tecer unha rede de colaboracións que poden ser interesantes para ese proxecto puntual ou para outros de futuro. Deste momento, estamos falando ainda dun proxecto, dun redeseño que está en proxecto, xa temos prototipos funcionais, ainda non é público, e esperemos que, se todo fose como debería, posiblemente de aquí a finais de ano, xa se podería estar incorporando funcionalmente novos proxectos e este modelo xa podería ser un modelo efectivamente implantado. Moitas grazas, creo que cumplimos os 15 minutos. Moitas grazas. Ahora al italiano. Vamos ahora a la comunicación de Claudio Grimaldi, de la Universidad de Nápoles. Claudio es el más reciente doctor en tecnología de Realitaire. Entonces, no es una estrella en Realitaire, pero es
el más reciente doctor en terminología. Solo va a presionar un poquito. Allora, grazie. Ringrazio in primis l'organizzazione del convegno e i membri del comitato scientifico per avermi dato la possibilità di essere qui. Andiamo a vedere, diciamo, un tema, ci spostiamo su un tema sociale molto importante in Italia, estremamente recente, che è quello delle unioni civili. Vi presento brevemente il piano, diciamo, della mia comunicazione. Inizierò con un breve riferimento al quadro teorico sulla normalizzazione nel quale ci inseriamo. Poi tratterò brevemente il tema scelto come oggetto di studio, vedrò dei casi poi relativi alla terminologia impiegata per questo tema, concludendo poi con alcune considerazioni generali. Allora, in primis è stato evocato oggi molto spesso che il concetto di normalizzazione evidentemente si lega a quello di politica linguistica e quindi su questo non è necessario ritornarci. Ovviamente mi preme sottolineare che inizialmente la normalizzazione nasce come un fenomeno di ordine socio-economico e in questa sede, diciamo, ci focalizziamo principalmente su l'aspetto sociale della normalizzazione e diciamo, sulle conseguenze che l'assenza di una normalizzazione, come è il caso dell'Italia, può avere sull'utilizzo dei termini in determinati contesti. In questa sede, diciamo, sposiamo quella che è la prospettiva di natura sociale che è sottolineata da Temmerman, secondo la quale la standardizzazione degli oggetti e dei prodotti, quindi che è il compito principalmente di organizzazioni quali l'ISO o l'UNI in Italia, spetta alle organizzazioni di standardizzazione. Si tratta di un'operazione che riguarda il piano sociale ed economico e che deve vedere coinvolte tutte le parti interessate in tale fenomeno. Ciò che conta in ogni caso resta l'applicazione della normalizzazione e la normalizzazione linguistico-terminologica per regolare l'uso della lingua fatto dai parlanti. Abbiamo detto che ci focalizziamo su un tema sociale di grande interesse in Italia e che soltanto di recente ha trovato, diciamo, un riconoscimento dal punto di vista giuridico. Se cerchiamo quindi di tracciare, prima di arrivare al quadro attuale, dei momenti chiave nel percorso storico italiano che ha condotto al riconoscimento delle unioni civili, si evidenziano dei numerosi tentativi, soprattutto negli anni 80 e degli anni 90, che però non hanno dato dei risultati concreti. Ovviamente questi tentativi di riconoscimento giuridico dell'istituto delle unioni civili sono aumentati nel corso degli anni 2000, ovviamente sulla base del riconoscimento che negli altri paesi europei, quindi in Francia, Spagna, Olanda, Regno Unito e Germania, o soprattutto nei paesi scandinavi, le unioni civili hanno avuto. Quindi questi paesi si sono dotati di una solida legislazione che è necessaria per regolamentare l'istituto giuridico delle unioni civili, armonizzando in tal senso anche la terminologia che è legata al tema delle unioni civili stesso. In Italia diciamo che la regolamentazione giuridica è del tutto recente e anche l'istituto giuridico in sé per sé delle unioni civili è stato introdotto soltanto dall'articolo 1 della legge del 20 maggio del 2016 che diciamo è stata applicata, proprio è entrata in utilizzo proprio di recente, lunedì scorso, lunedì 6 giugno. E questa legge si compone di un unico articolo in cui sono presenti 69 commi. I primi 35 commi riguardano l'unione civile tra persone dello stesso sesso, mentre invece i restanti commi regolano la convivenza di fatto. L'unione civile si inserisce, diciamo, da questo punto di vista, secondo l'articolo 1 di questa legge, in quanto disciplinato dagli articoli 1, 2 e 3 della Costituzione italiana, che fanno riferimento ai diritti e all'uguaglianza dei cittadini. A livello terminologico, la legge quindi crea una prima differenza tra l'unione civile e la convivenza di fatto. L'unione civile è l'unione tra persone dello stesso sesso, mentre invece la convivenza di fatto è l'unione tra due persone maggiorenni unite stabilmente da legami affettivi di coppia e di reciproca assistenza morale e materiale, non vincolate da rapporti di parentela, affinità o adozione, da matrimonio o da unione civile. Diciamo che da questo punto di vista è importante, per esempio, vedere questo grafico che è uscito sul Sole 24 Ore con Quotidiano Italiano martedì 7 giugno, quindi pochi giorni fa, in cui notiamo che qual è la differenza di base che si stabilisce. Questo perché effettivamente, diciamo, in Italia non c'è mai stata una norma oppure una regola che ci ha permesso di capire oppure di guidare i parlanti nell'utilizzo dell'espressione terminologica corretta, fondamentalmente. Quindi coppia di fatto, unione civile, convivenza sono state utilizzate in maniera un po' casuale.
Diciamo che l'unione civile e la convivenza di fatto sono due alternative possibili a livello giuridico oggi. La prima riservata unicamente alle coppie dello stesso sesso, la seconda aperta ad entrambe le tipologie di coppie. A livello terminologico l'espressione convivenza di fatto evoca inevitabilmente un'altra espressione che è stata molto abusata, ovvero quello di coppia di fatto, che non trova spazio nella nuova legge. Quindi nella nuova legge non si parla mai di coppia di fatto, ma unicamente di unione civile o di convivenza di fatto, anche se, come vedremo, coppia di fatto è stata l'espressione poi di gran lunga più utilizzata negli ultimi anni. Quindi se parliamo per esempio di coppia di fatto prima della legge Cirinnà, quindi prima dell'ultima legge, si è generalmente fatto riferimento in Italia alle convivenze non riconosciute giuridicamente, diverse dalle unioni di diritto, cioè matrimoniali, poiché non prevedono i diritti e i doveri reciproci che riguardano i coniugi, dalla coabitazione all'assistenza materiale e morale fino alla fedeltà. Quindi l'espressione coppia di fatto, diciamo sul piano pratico, ha interessato sia la convivenza senza matrimonio, quindi tra persone di sesso diverso, sia la costrizione alla convivenza in assenza di tutele e di diritti, quindi tra persone dello stesso sesso. Quindi si sono definite coppie di fatto quelle coppie che, pur avendo una certa stabilità basata sulla convivenza, non hanno voluto accedere volontariamente a nessun istituto giuridico per regolare la loro vita familiare. Laddove gli ordinamenti statali prevedono esclusivamente il matrimonio quale unico istituto per regolare la vita familiare, l'espressione coppie di fatto può fare riferimento anche a coppie che non possono accedere a questo istituto giuridico familiare e quindi non possono accedere a un istituto giuridico alternativo a quello matrimoniale. Non è un caso che effettivamente questa espressione, quindi coppia di fatto, proprio per la confusione di cui si fa portatrice, non è stata inserita nella nuova legge di disciplina delle unioni civili e delle convivenze. In generale, quindi oggi possiamo affermare che attualmente con l'espressione coppia di fatto si può fare riferimento unicamente a una coppia di persone dello stesso sesso o di sesso diverso che decide di unirsi in unione civile o in una convivenza di fatto. Quindi se è vero che tutte le unioni civili e tutte le convivenze di fatto sono delle coppie di fatto, non si può utilizzare più l'espressione coppie di fatto per riferirsi a delle coppie che decidono di non riconoscere legalmente la loro unione. Se ritorniamo all'espressione unione civile, che fa parte, diciamo che è introdotta nella legge Cirinnà, fino a questa legge questa espressione è stata causa di confusione, soprattutto se si considera che alla base il concetto stesso di unione civile rimanda nel panorama europeo a istituti giuridici molto diversi tra loro. Quindi basta pensare al modello scandinavo dove le leggi definiscono e tutelano le partnership tra persone dello stesso sesso in forme del tutto simili al matrimonio. Anche in questo caso abbiamo delle espressioni quali unioni domestiche, partnership registrate, unioni di vita, ma anche espressioni quali Pax, per esempio per la Francia, basati su un contratto tra persone dello stesso sesso o di sesso diverso, fino ad arrivare alle unioni registrate tedesche riservate alle coppie omosessuali, simili ma diverse dal matrimonio sotto il profilo dei diritti e dei doveri. Emerge quindi in Italia, diciamo, in un'assenza di normalizzazione sull'uso di queste espressioni, un utilizzo abbastanza casuale di quello che è il concetto, l'espressione per riferirsi a questo concetto. Quello che ho voluto vedere è stato appunto analizzare su Google Trends quali sono stati, diciamo, i trend di ricerca di queste espressioni dal 2004 fino ad oggi. E vediamo che, per esempio, gli unici picchi che ci sono in rosso, che sono quelli qui del 2016, fanno riferimento all'espressione, all'utilizzo dell'espressione unione civile nel febbraio e nel maggio del 2016. Quando in Italia si è discusso appunto del decreto legge, mentre invece prima in celeste vediamo che coppia di fatto resta ovviamente l'espressione più ricercata e più utilizzata, mentre invece convivenza di fatto è ovviamente una frequenza molto più bassa rispetto alle altre due espressioni, perché effettivamente non era stato mai utilizzato per riferirsi a questo tipo di coppie in Italia. Quindi nessuna operazione di normalizzazione sembra quindi essere fatta in Italia sui termini qui analizzati, e ancor meno si può pensare per altre espressioni legate ai termini correlati, per alcuni versi alle unioni civili, in ogni caso a temi del diritto di famiglia. Qua faccio riferimento a un caso che ha citato la professoressa Zanola, che è quello di stepchild adoption. Anche in questo caso ci muoviamo in un campo concettuale legato a quello delle unioni civili, e in Italia abbiamo delle forme concorrenziali, delle perifrasi concorrenziali, che sono adozione del figlio del partner o adozioni in casi particolari.
Questa perifrasi ovviamente è meno utilizzata perché particolari contiene una prima ambivalenza semantica di base. Per quanto riguarda questo termine, quindi stepchild adoption, il gruppo Incipit, che è attivo presso l'Accademia della Crusca, e in particolare il professor Sabatini, che è presidente onorario dell'Accademia della Crusca e dell'Associazione Italiana di Terminologia, ha proposto, per far fronte, diciamo, a queste perifrasi che non sono sbagliate ma sono eccessivamente lunghe, quindi evitare che si possa utilizzare il forestierismo, al configlio, che è una proposta, diciamo, modellata su altri termini che già esistono in Italia. Quindi questo è un estratto del comunicato stampa del gruppo Incipit, il quale recita che configlio è modellato in analogia ad altri gradi di parentela acquisiti da tempo, come compare, consuocero e consuocero. Questa parola, dal significato chiaro, analoga a parole di alto uso nell'indicare parentele, già sta incontrando un certo favore, anche perché la traduzione letterale di stepchild in figliastro non si adatta certo ai tempi nostri e alle nostre leggi. Pare a Incipit che configlio o configlia possano essere vantaggiosamente appoggiati con l'augurio che abbiano fortuna e si diffondano. Rispetto a stepchild adoption, dunque, la proposta alternativa del gruppo Incipit è adozione del configlio, fermo restando che la già circolante e più analitica perifrasi adozione del figlio del partner è di per sé una soluzione accettabile e comunque preferibile all'espressione inglese. Prima di concludere voglio finire con un altro nodo, diciamo, concettuale legato al riconoscimento delle unioni civili, che è la pratica della maternità surrogata, che non viene menzionata nella legge Cirinnà, ma è spesso richiamata in tale contesto per il timore di una sua diffusione quale conseguenza della stepchild adoption. Beh, anche in questo caso, per il caso di configlio abbiamo anche affidamento rafforzato, che non è un'espressione che ha ancora una definizione in Italia. Per quanto riguarda maternità surrogata, anche in questo caso abbiamo una serie di sinonimi che vengono utilizzati, diciamo, in maniera un po' casuale. Di sicuro quello più utilizzato in Italia è utero in affitto, che forse, diciamo, rende molto più palese quella che è la pratica stessa, che è la base della maternità surrogata. Quindi alcune conclusioni generali di base. Di sicuro resta complesso poter normalizzare delle espressioni che ormai sono ben impiantate nell'uso. Faccio riferimento ovviamente a coppia di fatto, unione civile. È chiaro che in Italia la legislazione italiana non è andata di pari passo con quello che è stato il dibattito in Europa e ovviamente il riconoscimento terminologico di alcune espressioni e la normalizzazione di alcune espressioni risulta oggi particolarmente complessa se consideriamo lo scarto di anni che c'è rispetto ad altre terminologie come quella francese o quella spagnola, che ovviamente sono più avanti rispetto a quella italiana, proprio perché la legge già ha fatto il suo corso. Per quanto riguarda invece altre espressioni quali stepchild adoption o affidamento rafforzato, si è ancora in tempo per evitare la confusione e fare in modo che il parlante faccia ricorso ad espressioni corrette e nel caso che non facciano ricorso ai forestierismi. Le attività del gruppo Incipit restano quindi lodevoli in tal senso, ma sono forse ancora poco conosciute e poco appoggiate da chi realmente ha il potere di poter influire sull'uso delle parole italiane. Faccio riferimento in questo caso ovviamente a giornalisti o politici che in maniera abbastanza indistinta in Italia utilizzano parole, soprattutto inglesi, e si coglie quindi presso le istituzioni l'assenza di iniziative mirate alla valorizzazione del patrimonio linguistico italiano, anche se ciclicamente emergono aspettative di dirigismo linguistico e stanze di difesa della lingua che però effettivamente trovano ancora poco consenso pratico. Grazie. Grazie Claudio. Gracias sobre todo por haber hablado 15 minutos, exactamente, perfecto. Bueno, tenemos muy poco tiempo porque, claro, estamos atrasados, pero creo que tendremos unos 5 minutos para una pequeña discusión, no sé qué haga, para todos los ponentes, para Rosa, Andrea, Rafael, para Nuria y Ángels, para Claudio y para Justo también. Bueno, ¿hay cuestiones? Bueno, sé que fue después de un gran almuerzo, es verdad, pero las presentaciones fueron muy interesantes, que fuimos desde la prueba de necesidad de terminología para la movilidad internacional europea, terminología y política lingüística, terminología y partida de recursos, terminología de un caso concreto de normalización. Además, no sé, estoy empatando para que haga preguntas. No sé.
Non? Si. Oui, à qui? C'est pour qui votre question? Attendez un moment. Votre question se dirige à qui? À quelle présentation? Tens que venir aqui, justo para... Juste un moment, parce que puisque nous avons des gens qui nous suivent un peu partout hors de cette salle, juste pour que tout le monde ait l'occasion de nous suivre. Je vous en prie, un peu plus le microphone, le micro, voilà. No, en este momento no. Claro, en realidad en la Universidad de Santiago no hay ahora mismo titulación de traducción. Por lo tanto, no hay, es digamos, la titulación en la que los estudiantes suelen hacer trabajos vinculados a la terminología. En los casos particulares en que en el ámbito de la filología ocurre algún trabajo, si se realiza un trabajo parecido, ahora mismo no se integra naturalmente, digamos. Tenemos que tomar ese trabajo, realizar los trabajos de actualización que exponía antes y integrarlos, vamos a decir así, manualmente. Gracias. ¿D'autres questions? Oui, ici, s'il vous plaît. Étienne. Attendez, le microphone. C'est bon. Oui, donc c'est une question qui s'adresse à Claudio Grimaldi sur l'implantation des termes. Quand on considère, il m'a semblé dans ton exposé que convivencia di fatto était peut-être moins présent dans les occurrences. Est-ce que tu te bases uniquement sur la présence, sur ce que tu montrais, le graphique Google Trends, donc sur le nombre de recherches? Et je me demandais si ce n'était pas tout simplement parce que aussi ce terme étant implanté depuis plus longtemps, peut-être que cette expression est peut-être plus facilement comprise que les expressions nouvelles qui ont émergé ensuite. Est-ce qu'il n'y a pas une distorsion justement par rapport à Unione Civile et Copia di Fatto qui sont peut-être des notions plus récentes? Est-ce qu'il n'y a pas une distorsion justement liée au nombre de recherches qui diminue parce qu'on a compris ce dont il s'agissait? Oui. Disons, peut-être, oui, c'est la raison. Mais il faut aussi dire que j'ai vérifié sur des journaux, disons, donc j'ai vérifié la fréquence dans le texte, disons, des articles, des journaux et dans les titres. Et disons que l'expression convivenza, oui, est très bien comprise comme expression, mais convivenza di fatto a une fréquence vraiment très basse. Disons que c'est un peu bizarre aussi pour les Italiens de voir disons, l'association entre convivenza et di fatto, parce qu'en général, on a toujours parlé de convivenza, sans associer l'expression di fatto qui était tout à fait, disons, liée à coppia, à couple, pas à convivenza. Donc, peut-être, oui, il a raison, disons, de la recherche basse, c'est en effet la possibilité de comprendre l'expression plus facilement, mais en même temps, il y a aussi un peu, disons, cette manière, disons, bizarre d'appeler convivenza di fatto ce qui existe déjà en italien comme convivenza. Donc, c'est un peu, je crois que c'est ça la réponse. Merci. Une dernière question? Commentaire? Non? Bien, je vous remercie aux quatre travaux présentés. Je vous remercie particulièrement puisqu'on a tous beaucoup appris et intéressé, que ce soit du point de vue... Je m'intéresse plutôt aux questions de politique linguistique dans la gestion universitaire et donc l'exemple de la Catalogne est excellent pour qu'on essaie de le faire promouvoir dans nos universités pour qu'il y ait une vraie politique linguistique et de maintenance à la diversité linguistique. Je vous remercie. Enfin, tous les autres aussi, on a l'occasion d'en parler. Le sujet dont Cláudio vient de parler, chez moi, em Portugal, este assunto é muito discutido hoje. Aliás, ontem o Presidente da República Portuguesa vetou, portanto, negou uma lei que o Parlamento tinha aprovado sobre as mães de aluguer. Em português se diz mãe de aluguer. Portanto, útero de fito. Portanto, é a prova que a Realiter está mesmo em cima da atualidade. Obrigado.
Oi, se ven? Escoítase. Empezamos. Moi ben, pois, boas tardes. Moitas grazas pola vosa asistencia e polo voso interese nesta mesa redonda que imos dedicar á terminoloxía en Galicia. Imos dedicar logo a mesa a informarvos sobre o que estamos a facer no ámbito da terminoloxía desde este país. Imos informarmos e imos tamén reflexionar un poquinho sobre o que se está a facer. Para iso, primeiro, falará a profesora Yolanda Galanes, da Universidade de Vigo, que nos dará unha perspectiva xeral do traballo que se fai en terminoloxía galega, tanto do punto de vista da investigación como do punto de vista dos repertorios terminográficos. A continuación, cada un dos relatores vai presentar o labor que se está a desenvolver e que se desenvolveu nos seus respectivos centros, nas súas respectivas institucións. Empezará Manuel González, como director do Servicio de Terminoloxía de Galicia, Termigal, que está sentado no centro da mesa, xa o coñecedes. A continuación vai falar Xusto Rodríguez Río, a quen tamén coñecedes porque interviu na anterior mesa, que é técnico do Servizo de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela, onde é responsable da súa área de terminoloxía. En terceiro lugar, vai nos falar Xesús Mosquera, sentado ao lado de Yolanda, que é técnico do Servizo de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña e autor de distintos manuais sobre o uso da lingua e calidade lingüística. Por último, vai nos falar Xosé María Gómez Clemente, sentado aquí ao meu carón, que é coordinador do Grupo de Investigación en Tecnoloxías e Aplicacións da Lingua Galega da Universidade de Vigo e co que me une unha fonda amizade. Por último, habendo tempo, pois teremos lugar para os comentarios dos aquí presentes e para o debate, se cadra, en función do tempo consumido e do que podamos dispoñer. Así que, sen máis, vou pasar a palabra a Yolanda Granes, cando queiras. Boa tarde, vou tentar ser breve, inda que, bueno, quero iniciar dando as grazas por este convite. Sinto moi honrada de que pensasedes en min para dar unha panorámica xeral. É un reto presentar ou dar acollida ou paraugas ao traballo de outra xente. Vamos, entón, para iso vou partir de dos traballos previos, un feito no ano 2013 e outro en 2015. No primeiro deles eu traballaba ou pensaba ou reflexionaba sobre a terminografía en Galicia dende o ano 84 aproximadamente, dende que comeza a cooficialidade até o ano 2000. E no segundo retomo o mesmo esquema ou en parte e vai de 2000 a 2015. Se no primeiro analizábamoslo no marco dun proxecto sobre planificación lingüística, neste segundo traballo interesábamos saber ata que punto os repertorios que se están producindo responden ás necesidades dun mediador lingüístico. Vamos facer, no contrato das dúas series de repertorios, é dicir, de 84 a 2000 e de 2000 a 2015, vemos que neste último período duplicouse a cantidade de traballos que se fan por ano. É dicir, nestes 15 anos hai uns 153 aproximadamente, seguindo a clasificación que fai o servizo, é dicir, o duplo do resistado, un mínimo de 10 por ano, o duplo do que no período anterior. En canto ao número de produtores, a clasificación non é moi alá, porque en algunhas creo que se poden pisar, pero sí destacan os servizos lingüísticos de normalización ou de traducción como grandes produtores, en concreto son os que máis producen, con 30%. Niso destacan os servizos universitarios, tanto o Servizo da Universidade de Santiago, que organiza esta actividade, como o Servizo da Universidade da Coruña, que en 2005 abriu unha liña moi interesante de traballo sobre terminografía, que logo comentaremos, que comentará, mellor dito, o responsable do servizo. Na anterior época, ou no anterior período, era precisamente os servizos e a Dirección Xeral de Política Lingüística as dúas entidades que máis publicaban terminoloxía. Neste caso, a Dirección Xeral xa non se ocupa, senón que temos tamén un centro de terminoloxía, Termigal, e o Centro de Investigación Inda que aí hai un dato enganoso que parece que só editou 6 glosarios, co cal é incerto, porque moitos deles son en colaboración, e agora quero marcar tamén
realmente o que é innovador neste período, e é que o número de colaboracións que se producen, en número de 24, son superiores aos anteriores. É dicir, no período anterior, as colaboracións eran alguén que facía un dicionario políglota del tren e nos pedía a parte galega. A inserción de linguas como o galego en redes como Realiter favoreceu, porque favoreceu que se faga traballo terminográfico multilingüe en gran medida. De feito, dos 24 que aí figuran, 21 creo que eran, son de Realiter e hai un ou dos Limiter. Entón, é moi beneficioso. Canto ás áreas, máis ou menos a distribución por grandes áreas temáticas é a mesma. Temos aquí os datos comparados de 84-2000 e do seguinte período. Cal é a diferenza ou a evolución que vimos nestes anos? Que se cobren áreas que antes, ainda que tiñan estudos universitarios relacionados, non tiñan unha terminografía adecuada ou non sei se existía un repertorio terminográfico sobre esa área. E aí os culpables, entre comiñas, son tanto Santiago como Coruña. Hai repertorios para fisioterapia, psicoloxía, etc. Algúnas áreas que partillaban con outra área, glosario, pasan a tela a discriminar e, ademais, empezamos a encontrarnos con que por unha mesma área de coñecemento, por exemplo, medicina, pode haber un repertorio monolingüe ben exhaustivo, como de Reyes Oliveros et al, que fixo tamén Tornigal, penso, de medicina, e un cuadrilingüe, co cal non é unha oferta que se pise, senón que é complementaria, en realidade. Un bo monolingüe e un cuadrilingüe en paralelo. E pasan outras áreas, como en Dereito, en Recursos Humanos, etc. Entón, nese sentido, nos creemos que aí hai un avance. Canto ás combinacións lingüísticas, medran considerablemente, o maior aumento é de glosarios ou léxicos pentalingües ou máis. De feito, era un 8% no primeiro período e un 23% no segundo. Con iso e con todo, o formato bilingüe é o máis exitoso. E por que o máis exitoso? Porque aqueles produtos terminográficos que se xeran para normalizar o uso da lingua, adoitan ou teñen unha primeira fase, uns primeiros traballos, que son listas de palabras español e galego, porque é a lingua que funciona como teito, e esa é en a que minguou un poquinho a porcentaxe, esa é a liña, por exemplo, que comezou e con moita forza o Servicio de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña, que en 2005 publicou en Profesionaliza a túa lingua unha chea de glosarios neste formato. O soporte, outro dos grandes cambios, o soporte pasa a ser digital, principalmente o soporte digital. De 119 e 253 teñen soporte digital. Que non ten soporte digital? Os que editan editoras privadas ou os que están relacionados con investigacións como traballos fin de grau. Ao mesmo tempo, dende aqueles anos a hoxe, a visión que hai sobre a disciplina tamén sufriu unha mudanza. Dos primeiros manuais sobre terminoloxía, o de Cabrera 93, que todos utilizamos no primeiro momento, onde se separaba moi ben a terminografía da lexicografía, neste momento temos outra maneira de ver as cousas e prefírese unha visión descriptiva, un método de traballo combinado e o mediador lingüístico toma relevo. Na disciplina terminolóxica existen ou adoitan Chelo Vargas distingue tres xiros: o teórico, que este cambio de perspectiva cara unha visión comunicativa, o tecnolóxico e o conceptual. No tecnolóxico, grandes bases de datos, onde se almacena información, corpus extensísimos, e aquí nos tamén podemos ter un exemplo, ainda que eso xa un exemplo moito máis conroso, un gran exemplo que busca termos, como está xusto presente, é mellor que fale del. Ou no xiro conceptual hai algún traballo como os interesantes proxectos que o propio Xavier Guinovar Xosé María Gómez Clemente están levando a termo con Termonet, Alnet, etc. A nos preocupamos bastante a cuestión da calidade. Aquí temos unha definición de calidade e a calidade, como ben explicou o profesor Celio esta mañá, Manuel Celio, Conceizán, pode entenderse como aplicada á estrutura, aplicada aos produtos ou aplicada aos procesos. Inda que hai unha tese moi interesante de Raquel Silva en 2014 sobre calidade en terminoloxía aplicada a procesos, a nos interesábamos saber como podemos medir para produtos. Fixemos unha revisión de toda a teoría que existía sobre isto. Entón, por exemplo, fomos ata Pointer, un dos proxectos de varias universidades, que indican aí os traductores que é necesario incorporar os repertorios. Máis informacións que sexan pertinentes, mellores formatos, tratar el plano conceptual e que se pode acceder a información non só dende a entrada, senón dende outros puntos.
Pola súa parte, Teresa Cabré, nun interesantísimo artigo que publica en Le Banc de Mo en 1999, moitísimo máis exhaustiva como nos ten acostumadas, danos un montón de parámetros, tanto sobre a estrutura do traballo, sobre o contido, como os datos. Pero nos interesábamos moito escoitar o traductor, porque non se pode facer, aquel produto bon, aquel produto que ten unha boa calidade será aquel que cubre as necesidades do mediador, bueno, do destinatario. Neste caso, imos pensar que é o mediador, o destinatario. Por iso, pescudamos na traductoloxía e aí o profesor Roberto Mayoral indica unha serie de características que teñen que ter todos os dicionarios, o que calquera traductor deberá considerar. As fontes teñen que ser fiáveis, teñen que ter autoridade, accesibilidade, originalidade, especificidade, exhaustividade, corpus, adaptación, etc. Eu mesma, nas miñas aulas, cando lles conto estes meus alumnos, non teñen a capacidade neste momento, que están comezando a súa carreira, para discernir que ten autoridade e que non ten autoridade. Entón, facía eso necesario engadir, non falar só de criterios, senón tamén falar de parámetros. Imos a tese de Adelina Gómez González Jover e ela mesma que prepara o seu dicionario danos algunhas pistas que me pareceron moi interesantes. Fálanos da información nocional que ten que introducirse. Fala de que establece que ten que reflectirse a variación horizontal, pero tamén a vertical, os graus de abstracción. Indican, dinos, que non se poden limitar a indicar equivalentes regulares, prototípicos e sistémicos, sino que teñen que incluir equivalentes discursivos, contextuales ou situativos. Entón, isto damos unha pista moi grande de que realmente temos o requisito de que estea baseado en textos reais, en corpus, ou que teñan exemplos reais é un punto extra para un traductor ou para un intérprete, que incluan todo tipo de unidades e que se baseen en corpus. Con todo isto, decidimos montar o noso propio sistema de avaliación, con todos os erros que poida ter e sendo moi conscientes de que non todos os parámetros pesan da mesma maneira. Pero tratábase de facer un exercicio onde se vinculasen os criterios que marcaba Mayoral cos parámetros. E daquela entendemos que será tanto máis fiable aquela ferramenta que nos indique, que nos explique cal foi o método de elaboración, que nos diga cales foron as súas fontes, ou que, se un termo ten varias asociacións, que a xerarquice, que nos diga como utilizalas. Ou terá máis autoridade, normalmente a autoridade sempre pensamos que o que diga a Real Academia ou o que diga a Academia correspondente. Obviamente, un aval certamente moi importante, pero por que non considerar tamén como aval o aval profesional dun colexio profesional ou o aval institucional? Eu non podo imaginar, e vos estades á fronte de varias institucións, que unha institución arrisca poñer o seu nome nunha cousa que non sirve absolutamente para nada. Entón, podría ser o mellor un inicio, sin menoscabar, por suposto, o valor da academia. Que sexa accesible, que permita buscas avanzadas, que permita índices. Con as buscas avanzadas, claro, o soporte digital facilitou moito a poder acceder á información, porque a veces non é o termo, non é a entrada que estamos buscando, pero si aparece un sinónimo, unha variante, ou si podemos entrar ou aparece recollido dentro dunha definición. Que sexa original, que teña contextos reais, que sexa específico, que teña unha valor conceptual, que indique áreas usuarias, que indique relacións, que sexa exhaustivo. E aí fainos falta información emocional, que recolla unidades polilexemáticas, termos compostos, sinónimos, variantes, que os distinga, marcas de uso. Sobre o corpus non imos falar moito e que estea adaptado, que sea multilingüe, e outra cousa tamén importante, e é algo que nos dice bastante na súa tesa de Lina, e é un traductor non é un especialista na materia. Por lo tanto, a información que nos ofrece a fonte ten que ir máis aló da información puramente especializada. É dicir, é bo que nos dé a información de que lugar ocupa ese termo dentro da rede de noción nacional. De acordo? Que nos dé máis información contextual. Aplicando isto, queríamos aplicar isto á terminografía de 2000 e 2014. Non podíamos funcionar sobre os 153 elementos e fixemos unha mostra. Cales son os criterios de mostra? Pois escollemos segundo tipo de produtor e dentro de cada produtor, por exemplo, servizos lingüísticos. Sí, pinto. Segundo tipo de produtor, si servizos lingüísticos hai nos universitarios e universitarios, pois un de cada. E se hai universitarios de tres universidades con coleccións distintas, pois un de cada colección. Por suposto, os máis recentes, porque nos interesaba saber cal era a tendencia, e, por suposto, os repertorios multilingües, porque interesábanos a cuestión esta da funcionalidade comunicativa. Avaliamos... Aquí, sí. Avaliamos... Isto serve simplemente para ter unha idea, unha orientación. Isto vai nos servir para facer un mini diagnóstico, máis ou menos aproximado, cuantificado, para non nos deixarnos levar por la especulación de é moi bo, é moi malo, tradúcese moito, tradúcese pouco. Non, vamos poñer números.
E o que nos encontramos é que cumpre os criterios de calidade dunha maneira máis que aceptable. O arco está entre 2,19, entre 5 e 15. Si vemos que por entidades non hai unhas grandes regularidades, salvo 3 glosarios de termos do Servizo de Santiago, que teñen os 13 puntos os 3. Os que máis puntos teñen son 15 e son un dicionario e son de destinatarios de editores diversos. Hai tanto unha obra en colaboración como un dicionario de Termigal, como un vocabulario de artes gráficas que é fruto dun proxecto dun traballo de fin de grau. En todo caso, isto permite sacar algunhas conclusións e é que o paradigma comunicativo casa ben coa idea da mediación lingüística e danos unhas pistas que creo que debemos ter en conta na futura produción de glosarios. É necesaria que haxa unha información nacional, superar o formato de lista de palabras. A información nacional é necesaria. E, além de ser necesaria, ten que ter un plus, se está orientado a un mediador lingüístico, ten que indicarnos onde se sitúa o concepto, ou debera. A perspectiva descriptiva lévanos a que nos dé a información non só lingüística, sino tamén pragmática. Introducir contextos reais é importante, a versión digital facilita moito e a vía de acceso a todos os datos e a todos os destinatarios é tamén un plus. A terminoloxía que ten 3 vertentes, a teórica, a aplicada e máis aos dicionarios, vemos que onde sí tivo unha gran... En ámbito académico hai moita xente que sexa especialista en terminología en Galicia, pero sí hai unha produción que xa non se pode ignorar, non é unha anécdota. Se hai unhas regularidades que nos permiten falar dunha saúde máis que razoável dos produtos terminográficos. Son produtos que están diversificados, que hai novos produtores que se incorporaron a nómina, información multilingüe. A pregunta que nos temos que facer neste momento é se realmente nos serven para o mundo multilingüe no que vivimos. Obviamente, a preocupación multilingüe tamén é recente. Entón, tamén podemos pensar que a capacidade de aceptación nunha lingua cuxa terminografía moderna desenvolvese dende hai 30 anos, o cambio é certamente exponencial. En todo caso, estamos nunhas medianías de 9,65 de media, porque todo hai que medilo, e creemos que ten un camiño por percorrer e, dende logo, que hai tecido, que hai materia. Deixo-vos remato xa, non sei como de tempo, e deixo-vos a bibliografía por se con a apreciación que vos pareza de interese. Moitas gracias, Yolanda. A continuación vai tomar a palabra o profesor Mauro González, cando queiras. Moitas grazas. Quero tamén expresar a miña satisfacción por atoparme nesta mesa, tamén rodeado de compañeiros os que coñezo desde hai moitos anos e cos que levamos tamén partillado moitas iniciativas, moitas ilusións na defensa e na actualización da lingua deste país. Grazas, sobre todo, a Realiter e a Manolo Núñez Xingala, primeiro por ter a idea de organizar esta mesa, en segundo lugar, por ter a amabilidade de convidarnos a participar nela. Ben, a min, Xavier, pediume que falase de Termigal, pero antes de falar de Termigal, porque ademais creo que o traballo de Termigal é suficientemente coñecido, pero permítame que faga tamén algunhas reflexións de carácter xeral sobre a situación da terminoloxía en Galicia. Non de tipo cuantitativo, nin de tipo informativo de recursos como os que acaba de facer Yolanda, sino de tipo máis xenérico. Bueno, coñecido é de todos vostedes que as abordaxes para o estudio da terminoloxía pode ser de moi distinto tipo. Eu creo que nunhas xornadas que se celebran en Santiago, onde hai unha situación lingüística de unha lingua en proceso de normalización, unha lingua baixo teito, en contacto con outra lingua bastante máis poderosa que ela, eu creo que a abordaxe para reflexionar un pouco sobre a situación da terminoloxía é a terminoloxía ao servizo da normalización lingüística.
Xa no Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado por unanimidade no ano 2004 polo Parlamento de Galicia, se facían algunhas observacións e algunhas reflexións sobre a importancia que tiña a terminoloxía dentro dun proceso de normalización lingüística e dentro dun proceso de planificación lingüística. E isto facíase tanto cando se trataba das análises de sectores transversais, como da actualización do corpus, como na análise pormenorizada de cada un dos sectores verticais, da presenza da lingua na administración, na sanidade, no ensino, etc. En cada un destes sectores se fan observacións, en moitos casos considero que moi atinadas, sobre o papel relevante que debe ocupar o traballo terminolóxico. Non me vou, evidentemente, parar a analizar todo isto, pero permítame que sinale algunhas das observacións que me parecen interesantes. En primeiro lugar, faise constar a excusa de persoas e entidades, sobre todo nas empresas que utilizan linguas de especialidade con máis profusión, de unha certa inseguridade lingüística. É dicir, inseguridade lingüística non me refiro só a inseguridade terminolóxica, que tamén, sobre todo terminolóxica, senón lingüística en xeral. Eu creo que aquí hai un problema que é un problema de tipo psicolóxico, máis que un problema de falta de persoas capacitadas para utilizar realmente a lingua galega dunha maneira sistemática dentro desas empresas. Pero, evidentemente, este problema, inda que sexa psicolóxico, é un problema que hai que afrontar e hai que arbitrar medidas, campañas de sensibilización, campañas de autoestima, que sexa para lograr un cambio desta percepción. Denunciaba tamén que os recursos, aínda que se incrementaran bastante nos últimos anos, eran aínda insuficientes para cubrir as necesidades. Isto é verdade. En Galicia, a produción terminográfica, sobre todo, incrementouse dunha maneira notabilísima, pero aínda hai grandes áreas sen cubrir, e áreas que, ademais, teñen un dinamismo potencial moi alto, nas que, non digo que por esta razón, pero, senón fundamentalmente por outras razóns, o galego está prácticamente ausente. Estou me referindo, por exemplo, a sectores tan importantes como o sector téxtil, onde os traballos terminográficos son realmente moi escasos e onde a facturación de Galicia neste sector é realmente impresionante, anual. Constatábase que unha parte dos traballos terminográficos non teñen o rigor exixible. Isto, de ninguna maneira, é generalizable. Moitas veces, na percepción ou cando se buscan algunha excusa para non adoptar un determinado comportamento lingüístico, bótase máis ben da anécdota do que é excepción que da generalidade. Hoxe, eu creo que podemos dicir que nos traballos, a calidade dos traballos terminográficos en xeral é realmente alta, ou notable, polo menos. Iso non quere dicir que non existan producións terminográficas dunha calidade lamentable. Normalmente, ademais, hai que dicilo, estas producións terminográficas proceden casi todas de iniciativas de empresas privadas que reciben unha subvención de algún departamento do goberno e que teñen que xustificar esa subvención que normalmente destinan, ademais, a outras cousas, pero que, evidentemente, teñen que presentar algún produto feito a última hora, mal, a rastro, e que, evidentemente, non
soluciona prácticamente nada ou ninguna das finalidades coas que se pretendía que ofrecesen solucións. Por lo tanto, dentro do plan insistíase moito na necesidade de elaboración de recursos terminolóxicos, pero tamén da supervisión. Aquí referireime a un aspecto porque a supervisión é necesaria, pero eu cada vez teño menos claro, un pouco na liña que apuntaba Yolanda hai un momento, que a supervisión teña que vir dada por un único organismo. Isto voume referir un pouquiño máis adiante, pero evidentemente, claro que fai falta unha supervisión e un contraste ou unha comprobación dos índices de calidade en todas as fases, en todos os aspectos da análise da calidade, pero non creo que este sexa un dos problemas graves neste momento. O que si se vía moi claramente era que era necesario unha difusión moito máis eficaz da terminoloxía, porque había grandes sectores para os que había obras terminográficas moi ben elaboradas, traballos moi consistentes, pero que dificilmente chegaban aos seus destinatarios. Porque moitas veces pensamos que a difusión da terminoloxía se consegue xa coa elaboración de un dicionario, un vocabulario ou os folletos. Hoxe, eu creo que hai un aspecto importantísimo que é a presenza continua da actualización terminolóxica nos soportes informáticos. Hoxe, en todas as linguas, en todas as empresas, a informática ocupa un lugar nuclear e a realidade é que en galego non podemos dar atendido a continua transformación que se está producindo no software de todas as áreas, prácticamente. Entón, aquí temos que dedicar moitos esforzos porque, senón, a guerra témola perdida. Cal foi a resposta 12 anos despois a estas observacións de tipo xenérico que se facían no Plan Xeral de Normalización Lingüística? Pois que a situación cambiou máis ben pouco. Que os investimentos no traballo terminolóxico, na difusión e na implantación da terminoloxía non só non se incrementaron, senón que se reduciron en moitos casos drásticamente. Eu diría que en algúns casos de maneira escandalosa para un goberno, digamos, que ten o compromiso de defender, menos mínimamente, a normalización da lingua propia do seu país. En xeral, isto é normal, porque tamén se produciu unha desaceleración do proceso de normalización da lingua galega. Por exemplo, e isto influe tamén na terminoloxía, no ensino non universitario, prácticamente, salvo algúns casos de persoas concretas moi militantes, non hai ningunha disciplina das ciencias experimentais que se imparta en galego. Perdón. Entón, evidentemente, se non hai unha demanda xa desde a base, desde algo tan fundamental como é o ensino da terminoloxía correspondente a eses campos, mal empezamos. Pero é un déficit que non se produce só dentro do ensino non universitario,
tamén dentro da universidade eu creo que hai que afrontar dunha vez a presenza da terminoloxía, polo menos nalgúnha materia en todas as facultades. Non digo en todas as titulacións, pero sí polo menos en todas as facultades. Non entendo, de verdade, non me acaba na cabeza se en Dereito teñen unhas clases de inglés técnico ou en física e non teñen unha clase de galego técnico centrado fundamentalmente no estudo da terminoloxía. É que, de verdade, non... Pareceme que é unha visión totalmente distorsionada da realidade que non sei onde nos leva. Existen algunhas peculiaridades estruturais da terminoloxía en galego. En primeiro lugar, o pouco compromiso en xeral da empresa coa lingua galega e, por suposto, tamén coa utilización da terminoloxía é moito maior aínda coa elaboración da terminoloxía ou na participación na elaboración da terminoloxía que deben utilizar. E outra característica da terminoloxía galega a que me referín noutras ocasións, teño escrito, é o carácter policéntrico da produción terminográfica en galego. Hoxe a terminoloxía en galego é producida fundamentalmente nos centros que están representados aquí. É verdade que hai algunha iniciativa tamén particular moi loable, pero digamos que o 90% prácticamente sai dos centros que están nesta mesa. Eu teño que dicir que en algún momento isto dábame un pouco de medo. Dábame un pouco de medo porque tiña o temor de que houvese unha proliferación de propostas diverxentes que producisen un certo caos. Pero hoxe a verdade é que penso de maneira radicalmente distinta. Penso de maneira radicalmente distinta porque a experiencia de que o nivel de calidade e as opcións que emanan de todos estes centros, fora das diverxencias que é imprescindible que haxa, porque a terminoloxía hai moitas cousas que son opinables e pódese dar maior importancia a un aspecto ou outro, pero están todos realizados por profesionais dunha maneira moi seria, cun traballo realmente rigoroso e creo que hoxe este carácter policéntrico nunha situación de crise non só non é unha debilidade, senón que é unha fortaleza da terminoloxía en lingua galega. Un minutiño. Bueno, un minuto na máis referirme a algo do traballo que estamos facendo en Termigal, un minuto de verdade. Da produción que le ha feito Termigal, teñen información sobrada por aí na bibliografía. Únicamente dicirlles que neste momento, en terminoloxía sistemática, temos prácticamente finalizados 3 vocabularios, un vocabulario de marketing, un vocabulario de botánica e un vocabulario do motor. Estamos agora traballando no vocabulario do mar, un vocabulario dos deportes, en un vocabulario das aves. Estes son os traballos nos que estamos centrados agora neste momento, e a parte diso tamén atendemos dunha maneira continuada prácticamente a terminoloxía que exixe a localización dos produtos de Microsoft, con quen temos asinado un convenio que a verdade que nos dá bastante traballo, sobre todo porque moitas veces trátase de produtos que non teñen prácticamente implantación aquí. Hai produtos de Microsoft que sí, que son utilizados por grandes sectores sociais, pero hai outros que eu non coñezo a ninguén que utilizase algún deses programas, pero nós temos que atendelo igualmente. No ámbito da terminoloxía puntual, seguimos atendendo as consultas que nos chegan tanto a través da súa sede no Centro Ramón Piñeiro como a súa sede na Real Academia Galega.
procuramos que as consultas sexan o máis documentadas, as respostas sexan o máis documentadas posibles, proporcionalas no prazo de tempo tamén máis reducido, segundo as posibilidades. É dicir que dentro de Termigal está traballando a Comisión de Terminoloxía, integrada fundamentalmente por académicos, nos que se invita tamén algunha vez con voz pero sin voto algúns especialistas segundo a materia dos términos que se estean tratando. O que pasa é que a Comisión de Terminoloxía traballa a un ritmo que a sociedade actual non permite. Temos unha reunión mensual, creo que en ningún caso logramos traballar máis de 50 termos en cada unha das reunións, a media debe estar ao redor de 35 termos, entón, sí, ao cabo do ano son 400 termos, 4.000 termos en 10 anos. En 10 anos transfórmase totalmente a sociedade e nós estamos ainda 10 anos antes, non? Pero, bueno, é a realidade que temos. Os termos que pasan por esta comisión tiñan que estar xa ao servizo do público nunha base de datos que se chama Tergal, que non está aberta, teño que pedir máis 1000 perdóns, pero non é o problema é algo tan simple como de acceso público ou acceso a través de clave. Hoxe o Centro Ramón Piñeiro está vinculado, digamos, nos servicios informáticos á rede da Xunta de Galicia, e os que xestionan a plataforma da Xunta néganse a poñer bases de acceso libre, sin contraseña, non sei, con medos, temores atávicos que a miña mente non acaba de entender. Bueno, non nos vou cansar máis, moitas grazas pola atención. Perdón, Xavier. Moitas grazas. A seguir vai intervir Xusto Rodríguez Río, técnico do Servicio de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago. Boas tardes, grazas por segunda vez hoxe pola tarde. A diferenza do centro que acaba de representar Manuel, nós traballamos desde un servizo de normalización lingüística. Entón, o primeiro que compre dicir é que hai que contextualizar o traballo e pensar, que quede claro, por decir así, a forma na que desde un servizo de normalización se concibe o traballo terminolóxico. Non é en sí mesmo un interese intrínseco, é unha materia instrumental, un instrumento auxiliar ao que é a finalidade principal do servizo de normalización, que é darlle un soporte técnico ao proceso de extensión do uso da lingua, neste caso da lingua galega, na institución da que ese servizo forma parte. Por lo tanto, o obxectivo do servizo de normalización non é nin estudar a terminoloxía do galego, nin elaborar criterios lingüísticos, nin tan sequera é un obxectivo intrínseco elaborar terminoloxía sistemática ou terminoloxía puntual para o galego. Faise terminoloxía na medida en que se entende que esa pode ser unha vía para ou ben conseguir un maior uso da lingua galega na docencia e na investigación ou ben para conseguir unha mellor calidade lingüística dos usuarios que xa fan uso desa lingua galega. Eu creo que este primeiro concepto é moi importante porque vai ser o que xustifique en que áreas de traballo se centra o servizo de normalización. Desde ese punto de vista, o traballo terminolóxico é, como acabo de explicar, un complemento ao traballo que se fai nas áreas de asesoramento lingüístico, fundamentalmente revisión de textos técnicos e resolución de consultas, e tamén un complemento ao traballo que se fai nas áreas e nos ámbitos da dinamización lingüística. Enténdese que a elaboración, a dotación terminolóxica dun ámbito concreto pode ser
un estímulo para que determinado profesorado, despois falaremos máis sobre isto, pero enténdese a priori que esa dotación de recursos terminográficos pode ser un estímulo para que determinado profesorado decida cambiar de código lingüístico, por exemplo, na súa docencia, e pasar de impartir a súa docencia en castelán a facelo, neste caso, en galego. O que acabamos de decir sería aplicable a prácticamente calquera servizo de normalización, tanto dun concello, dunha comunidade, dunha comarca, da administración autonómica ou dun servizo universitario. É certo que nun servizo universitario é un ámbito que ten máis relevancia porque o instrumento fundamental de comunicación é a linguaxe científica. Por lo tanto, o peso da terminoloxía nas mensaxes que circulan dentro da entidade é moito maior co que pode ter, por exemplo, nun concello por moi grande e por moi especializadas que estean as tarefas nese concello. E, ademais, no caso das universidades galegas, dábase unha particularidade máis. Nos estudos sociolingüísticos de tipo macro que se viñeron facendo, que nos 3 ou 4 que se fixeron, primeiro cando a Universidade Galega era unha soa, e despois, a partir da segregación en distintas universidades a finais dos anos 80, neses estudos sociolingüísticos, digo, sempre o profesorado sempre afirmaba que a ausencia de terminoloxía para a lingua galega era un inconveniente, unha pexa, digamos, que dificultaba o cambio de código lingüístico. Por lo tanto, desde ese punto de vista lingüístico, Manuel González tamén acaba de afirmar unha cousa moi parecida en relación ao ámbito das empresas, a queixa sobre a falta de terminoloxía técnica en galego como un argumento que limita ou dificulta a utilización técnica do galego. Partindo deste marco xeral, iso é o que explica un pouco que no servizo de normalización se centre fundamentalmente en 2 ámbitos do traballo terminolóxico. Na produción de terminoloxía e na difusión de terminoloxía. Por lo tanto, a elaboración de criterios, a implantación, son ámbitos que, sendo interesantes como complementos para o noso traballo, non son obxecto da nosa atención, por decirlo así. En canto á produción terminolóxica, veuse facendo prácticamente desde a creación do servizo, xa alá polos anos 80, tanto no que ten que ver coa terminoloxía puntual, moi vinculada ao traballo de asesoramento lingüístico, na medida en que se revisan textos, aparecen dúbidas terminolóxicas, esas dúbidas resólvense e documentanse. Como na terminoloxía sistemática, entendida como elaboración de repertorios, glosarios, vocabularios, listas de termos. É un traballo que se comenzou a facer un pouco máis tarde, na primeira metade da década dos 90, e que neses xa máis de 30 anos produciu máis de 30 glosarios. Non imos entrar nin na enumeración de títulos, pero unha lista que en xeral se vincula a titulacións da universidade, é dicir, poderíamos casi ir facendo un seguimento da lista de títulos e vendo como se corresponde con titulacións ou áreas de especialidade presentes na Universidade de Santiago de Compostela, é moi vinculada tamén a tarefas ou a campañas ou a iniciativas de dinamización lingüística neses centros que imparten esa especialidade. Básicamente, en relación tamén con algo que decía antes Yolanda sobre a importancia de incluir os conceptos, prácticamente ningún deses 30 repertorios inclúe definicións, porque partimos da base de que se o noso público destinatario dos produtos son profesorado e estudantado en formación da universidade, xa incorporan, digamos, o coñecemento do concepto, xa o teñen. O que necesitan é, moitas veces, a equivalencia lingüística nos diferentes idiomas. Aínda que mediadores lingüísticos utilizan despois eses produtos, non son, a priori, os destinatarios para aqueles se pensan no momento en que se deseñan e se planifican. Ben, e o segundo ámbito no que nos centramos no traballo terminolóxico do servizo de normalización é o ámbito da difusión. Como se dixo tamén aquí, de pouco serve elaborar produtos se eses produtos non chegan aos usuarios que se pensan, para os que se pensan, non? Ata a década dos 2000, no século pasado, ou no milenio pasado xa, esa difusión facíase fundamentalmente en papel e, evidentemente, nunca tivo vocación comercial. Por lo tanto,
o que se facía era o reparto gratuito de exemplares. Os exemplares distribuíanse entre as facultades, entre o profesorado, o alumnado, entre outros servizos lingüísticos galegos, entre outras universidades. Nunca tivo unha vocación comercial. Por iso, a medida que a internet se foi generalizando, xa desde comenzos do ano 2000 ou pouco despois do ano 2000, os produtos, a medida que se seguían editando en papel, seguiron editando en papel ata hai moi poucos anos, divulgábanse tamén a través de internet. Primeiro, como glosarios independentes, e despois, enlazo co que comentaba hai un momento, cando presentaba o novo redeseño do Banco de Termos, foronse incorporando ao que despois acabou sendo Buscatermos a partir de 2005. Polo tanto, esa difusión intentou aproveitar desde un principio o que daquela se chamaban as novas tecnoloxías, que agora xa son as tecnoloxías que temos, xa non son novas realmente, e nunca tiveron, como decía antes, vocación comercial. Por iso, desde hai xa máis de 5 anos, toda a produción que se elabora e que se integra en Buscatermos e que se segue podendo consultar de forma individualizada cada un dos repertorios a través de internet, está licenciada con licencias Creative Commons, de modo que calquera persoa, entidade, pode reutilizalas, reaproveitalas, reelaboralas, incorporar linguas, extraer linguas, facer produtos derivados. Buscamos sempre que a difusión máxima sexa o obxectivo. Por lo tanto, tendo en conta que nos limitamos como traballo a eses dous ámbitos, creo que, aínda que poida, probablemente non sexa eu a persoa adecuada para dicilo, creo que o Servizo de Normalización foi un axente esencial nese ecosistema policéntrico galego do que Manuel falaba, foi un axente esencial, tanto no ámbito da produción como no ámbito da difusión. Ben, e chegamos ao presente. Non sei como vou de tempo, non moi mal ainda, non? Dame para 2 minutiños máis. É para 6. É para 6, ben, vale. Entón, ben, unha vez que chegamos ao presente xa case podía acabar. Chegamos ao presente, como decía, nun momento no que a difusión de vocabularios, a difusión de toda a produción terminográfica do Servizo de Normalización, tanto a puntual, derivada do asesoramento, como a sistemática, se canaliza fundamentalmente a través da interface de Buscatermos. Estamos, eu podría definir este momento como nun momento de transicións varias. Por un lado, estamos abandonando definitivamente a edición en papel. Se as nosas contas non fallan, posiblemente o próximo vocabulario que se edite sexa, se cadra, o último que se edita en papel na historia do Servizo de Normalización. De feito, hoxe en día, se sigue editando en papel, moitas veces é simplemente por unha cuestión curricular dos autores. É dicir, para os autores, elles, por un tema de conseguir ISBNs, ese tipo de historias, curricularmente valórase máis a produción, a autoría dun traballo en papel que a autoría dun traballo con licenza Creative Commons. Pero é case o único sentido que ten. Porque, esquecíame de dicilo, é importante, volvo un segundo atrás, cando falaba de que Buscatermos se consulta a través do web e que a buscar todas as canles de difusión é un elemento estratégico para nós, desde hai tamén 2 anos ou 3, tamén se pode consultar, podemos consultar todos os datos do banco de termos do servizo a través de dispositivos móviles. Por lo tanto, hoxe en día, o feito de pensar nun estudante que carga un volume de texto en papel, un volume, cando pode cargar con 50 no seu teléfono móvil, non sei, é unha idea un pouco viejuna, que diría outro, non? Entón, dentro desas transicións, por un lado, estamos abandonando o papel. Estamos tamén, como xa contaba antes, reestruturando totalmente o que vai ser o Banco de Termos, coa idea de que, non vou insistir máis nesto, de que traballos alleos feitos desde outras, que agora mesmo se están facendo desde outras entidades e, utilizando recursos tecnolóxicos propios, se poidan elaborar aproveitando a infraestructura tecnolóxica do Banco de Termos, que poidan divulgarse a través de Buscatermos e, ao mesmo tempo, poidan ter que poidan recuperar os seus datos para xerar o produto que originalmente estaban pensados. E, por último, acabo, estamos tamén nun momento no que estamos repensando o propio modelo de produción terminográfica. Gustoume moito ver que cando antes falaban os compañeiros, as compañeiras, da Universidade de Barcelona
de que reenfocaran hai uns anos o seu modelo de produción e que se pasara un pouco dos glosarios xenéricos a traballar moito máis apegados ao pé do terreo. É curioso que sen ter coñecemento desa reflexión previa, Manuel e Yolanda dixeron algo parecido, nós tamén estamos cuestionándonos algunhas cousas sobre o modelo de produción dos últimos anos. Conecto co que decía antes de que se declaraba que a ausencia de terminoloxía dificultaba o cambio de lingua e que a xente non daba o salto á docencia, no noso caso en galego, posiblemente noutro en catalán ou en euskera, por ausencia de terminoloxía, cada vez máis dámnos a sensación de que eso non era un argumento, era unha excusa. Porque cando despois de interiorizar ese argumento e actuar en consecuencia e elaborar, por exemplo, campañas específicas de dinamización terminográfico moi potente para algunha facultade concreta, cando analizas a posteriori ao final do ciclo de traballo o resultado que esa campaña tivo en termos de cambio lingüístico, daste conta que prácticamente non tivo ningún. Entón, a miña, e agora xa falo o título totalmente particular, percepción actual, é que o traballo terminolóxico xoga un papel moi importante no mantemento dos usuarios que xa tes, dos usuarios especializados cos que contas nese momento, e no reforzamento dos que xa tes, é dicir, consegues aumentar a súa seguridade lingüística e, polo tanto, consegues usuarios con menos risco de volver a dar o salto hacia a lingua teito, neste caso o castelán, pero que realmente o seu papel como motor do cambio lingüístico é pequeno, por decirlo de alguna maneira. E ese cambio de paradigma, que en algúns sitios xa se fixo antes e que nós nos estamos replanteando agora, levará, moito me temo, nun futuro a un traballo, a focalizar o traballo terminográfico nunha liña diferente. Tamén moito máis achegada aos usuarios que xa actualmente están utilizando o galego e asumindo que o motor do cambio de lingua ten que vir desde outros fundamentos, con outros apoios e con outros criterios, e non vai ser a elaboración dun vocabulario a que de repente consiga incrementar o número de usuarios. A partir de aí, non teño moito máis que decir. Moitas gracias. A seguir vai intervir o técnico do Servicio de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña, Xesús Mosquera. Cando queiras, Xesús. Grazas. Ben, boa tarde a todas e a todos. Gostaríame comenzar agradecendo a organización o convite feito á Universidade da Coruña, felicitada por esta xornada realiter e se me permitides personalizar o agradecemento aos parabéns en Manuel Núñez Singala, que en aí anos me deu a oportunidade de iniciar nisto da terminoloxía con aquel pequeno glosario de métodos de investigación e diagnóstico en educación. Creo que será o título. Unha satisfacción estar compartir mesa con todas estas caras admiradas e coñecidas, unha responsabilidade tamén. E gustaría ter tamén un recordo, unha mención a aquela outra rede de terminoloxía panlatina que existiu de vida efémera, Limiter era o seu nome, na cal eu tive a oportunidade de participar xunto con outros compañeiros e compañeiras galegas en outros territorios. A miña presenza aquí obedece simplemente moi brevemente a presentar o que levamos feito na Universidade da Coruña en materia de terminoloxía. Antes de máis nada, gustaría facer dúas precisións, pensando naquelas persoas que son desde fora de Galicia. Dúas precisións que axuden a contextualizar o que veño a presentar. Por unha banda, eu son técnico de normalización lingüística, é dicir, a miña unidade de traballo é esa, un servizo de normalización lingüística, e a nosa misión, aparece así definida na Carta de Servizos que temos aprobada, é potenciar e fomentar o uso da lingua galega entre a comunidade universitaria. E son técnico nunha universidade nova, novísima comparada coa Universidade da cidade que nos acolle, unha universidade que acaba de cumprir 25 anos, máis que en todo caso, nesta breve historia, é posible distinguirse a dúas etapas. Unha primeira etapa en que se traballou basicamente como servizo lingüístico de corrección, facendo labores de corrección e de traducción, organización de tarifas formativas, e unha segunda etapa, verai o seu nome, Gabinete de Promoción e Uso da Lingua Galega, unha segunda etapa onde, a partir do ano 2003-2004, se decidiu diversificar as actividades, se decidiu falar xa de política lingüística, de planificación lingüística, dotouse a institución, a universidade, dun corpus normativo planificador.
O Regulamento de Usos da Lingua Galega do ano 2004 fala de nós, fala do servizo, o seu artigo número 9, dinos que debemos arbitrar medidas necesarias para facer normal a utilización do galego en todos os ámbitos da vida universitaria, dinos que debemos poñer a disposición desa comunidade medios de formación e asesoramento da lingua galega. Do ano 2006 é o Plan de Normalización Lingüística, verá aí tendes algúns dos objetivos xerais que establece, falase de propiciar que o galego sexa a lingua habitual de comunicación, conseguir para a lingua galega máis espazos de usos, falase de sectores estratégicos, promover unha visión de utilidade, de modernidade da lingua, dotar o galego de recursos lingüísticos para vehicular esa vida moderna, os objetivos para o PDI, persoal docente e investigador, pois que o galego sexa idioma instrumental da docencia, aumentar o emprego da lingua en tarefas de investigación e de divulgación, as medidas para o PDI, pois crear recursos docentes, apoio instrumental ao profesorado, incluso unha recomendación de que aquel profesorado que non imparta clases en galego faga referencia a terminoloxía correspondente en lingua galega. Por que sinalo todo isto? É dicir, explicaba xa xusto, é dicir, o noso labor fundamental non é a terminoloxía chega a nós ou nós chegamos a ela, é dicir, un pouco a dúbida, a terminoloxía forma parte, está presente no noso traballo, mas, dende logo, non é a nosa misión fundamental, nin é o noso labor específico. No Plan de Normalización Lingüística, as medidas que se redactaron para o XNL, si se insistes na corrección de materiais de aula, falase explícitamente de elaborar e difundir vocabularios específicos. Pensemos que a Universidade da Coruña dispón de 39 graus ahora mesmo, é unha universidade con forte carácter enxeñeril, é dicir, hai algunha que outra titulación, ademais que é única no sistema público universitario galego, máis de 30 programas de doutoramento, 55 mestrados, e ademais desa parte docente tamén hai esa carga administrativa, hai esas unidades de traballo, áreas de traballo, deportes, cultura, servizos informáticos, servizos económicos, prevención, servizos de prevención de riscos laborais, que están a xerar constantemente documentación, que están a xerar constantemente formación, información, e o noso deber como Servizo de Normalización Lingüística é velar pola calidade lingüística desa documentación. O artigo 5 dos Estatutos da Universidade establece que a lingua propia da Universidade é o galego, que será o seu vehículo normal de expresión. Por tanto, que facemos en terminoloxía? Por unha banda, a resolución de dúbidas puntuais que nos chegan ao servizo, ben consultas telefónicas, por electrónico, ou ben aquela terminoloxía que nos atopamos nos na documentación de traballo. A este respecto tamén hai que decir que esa documentación é moi variada, é dicir, en canto a procedencia, en canto a finalidade, en canto a vida útil, incluso. Falamos de apuntamentos, de manuais, actas, convenios, contratos ou algo tan simple como os menús dunha cafetería universitaria. Iso provoca que ás veces teñamos que abordar temas ou termos, perdón, que máis que nada casi é léxico común, é dicir, esa fronteira líquida, agora que se utiliza tanto ese adxetivo entre léxico común e léxico de especialidade. Por exemplo, en galego hai certa pluralidade denominativa neste aparello que vemos polos nosos locais de traballo, botón de alarma, pulsador de alarma, prendedor de alarma, este é un exemplo de consulta. E ás veces as consultas son máis técnicas, por exemplo, hai 12 días dende a Escola de Camiños, como denominar ese espazo triangular que nos atopamos na calzada, que indica trayectorias, que lle indica o condutor por cal debe de transitar, que evita que haxa unha zona pavimentada, unha zona asfaltada que poida provocar despistes na condución, pois, despois dun traballo terminográfico puntual, emitimos unha resolución. Esta é unha parte do labor que facemos, a outra é a elaboración de glosarios. Era unha medida que aparecía recollida no Plan de Normalización Lingüística. Establecín 3 grupos, a miña canalidade de 2 grupos simplemente temos unha única mostra. A primeira foi, mencionaba Yolanda, a colección Profesionaliza a tua lingua. Nada máis aprobar o seu plan no ano 2006, a Universidade decidiu, puxo en marcha esta campaña de publicación de glosarios específicos daquelas áreas de saber que tiñan presenza no mapa de titulacións da Universidade. Coincidía, ademais, que era con ese título Profesionaliza a tua lingua, foi unha campaña que gañou o premio Luisa Villalta a Iniciativas Normalizadoras, e o resultado foi que entre 2005 e 2009 publicaronse un total de 23 glosarios de extensión variable, de grandes áreas do saber, basicamente. A elaboración foi promovida desde o servizo cara aos centros e o seu esquema era un esquema castelán-galego. Cal era, é dicir, listaxe de palabras, o lemario en castelán coa
equivalencia en galego. O objetivo era dar cumprimento a esa medida do Plan de Normalización Lingüística e tamén tiña como objetivo a constitución dos centros de comisións de normalización lingüística. É dicir, o seu valor non é tanto terminolóxico, senón que, de feito, en algúns detalles aproxímase máis a repertorio de voces lexicográfico, vese moi ben no tratamento da sinonimia, pero senón dicía que a súa finalidade é servir de estímulo para a creación de equipos de pequenas delegacións do servizo nos centros a modo de comisións de normalización lingüística que pudiesen ver nos glosarios un punto de partida para difundilos, para ampliálos, etc. Esas son os títulos das distintas áreas, os títulos publicados. Aí vedes un pantallazo, o que vos dicía en listaxe de palabras, castelán, galego. Este creo que lembrar de podoloxía, este de dereito. O segundo grupo, que non é un grupo, é de momento unha única mostra, é o glosario elemental plurilingüe de relacións laborais, galego, castelán, inglés, francés. Non existe como obra individual, senón que é o anexo do anuario da Facultade de Ciencias do Traballo, o resultado do proceso de Bolonia, as escolas universitarias pasaron a ser facultades. A Comisión de Normalización dese centro decidiu comezar a publicar, ter unha plataforma onde publicar, e no número 1 decidiron pechar ese número 1 cun anexo lexicográfico. O servizo foi presentado tamén en forma de listaxe de palabras, falouse cos autores, decidiuse superar esa fase, é dicir, superar a fase de dispoñer os termos horizontalmente, partir dun lemario en galego, aí o vedes, coas equivalencias, traballar con índices remisivos, e, sobre todo, que para nós é máis importante, é que supuxo que era unha obra que chegaba ao servizo dende un colectivo de profesores. E o terceiro, de lei tendes un índice remisivo, o terceiro exemplo é o Dicionario de Química, publicado en 2011, da autoría de Ramón Vilata López, Juan José Guillín Fraga e Antonio Varela Camaño. A historia desta obra é un tanto peculiar. Estes tres autores xa publicaran había 4 ou 5 anos un dicionario de física, publicaran nunha editorial privada galega, e ocorría que, tendo esta obra prácticamente rematada, nun estado de elaboración moi avanzado, estaban tendo problemas para vela publicada. Ten que ver co que mencionaba o académico González de esa desaceleración que houve na normalización. O decreto 79/2010 estableceu que a química se deixaba de impartir en galego, se impartía por decreto en castelán, e, bueno, a editorial votaría conta, sería con recelos a súa publicación. A Universidade apelou á condición de servizo público, decidiu facerse o proxecto, custeou a súa publicación e, coincidía además que o 2011 era o ano internacional da química, decidimos publicarlo. Estructuralmente consta de máis ou menos 7.000 termos definidos, dispón tamén intercalados panéis divulgativos a modo carácter enciclopédico divulgativo, consta dun vocabulario final galego, inglés, portugués, castelán e tamén ten un apéndice, tabla periódica, material de laboratorio. Vendes aí un pantallazo da letra A. Isto é un panel divulgativo sobre a palabra química e o vocabulario, o glosario multilingüe que aparece ao final. Conclusións xerais. Neste momento na Universidade da Coruña estamos nun momento de espera, como dixo xusto, de transición. Non temos ningún proxecto en marcha, é dicir, damos por pechada esa fase que houve de publicación de Profesionaliza a tua lingua, entendemos que cumpriu o seu objetivo. De 24 centros docentes temos 17 comisións de normalización en marcha, con desigual actividade, pero están constituídas. Non é posible saber en canto contribuíron eses glosarios para constituir a comisión, é dicir, temos centros con comisión sen glosario e a inversa. A recepción, en todo caso, das obras que apreciamos é positiva. Dende o servizo non desaproveitamos ainda hoxe calquera oportunidade para divulgarla, están disponibles na rede. E tampouco dispomos de datos obxectivos sobre en canto contribúen ao cambio de lingua, ao motor de cambio de lingua que dicía xusto, é dicir, a porcentaxe de uso da lingua galega na Universidade da Coruña é moi baixo, en termos globais é un 10%, e a percepción que temos é que a existencia de logo dunha obra terminolóxica por si soa non abonda, non é suficiente. Poderá servir para minorar presuizos, poderá ser de axuda para quen se incorpora ou quen xa utiliza a lingua galega, pero non é o detonante que provoque grandes cambios. É por iso que nós, o modelo polo que apostamos é polo do glosario de relacións laborais,
É dicir, estamos abertos a calquera proxecto que nos chegue dende docentes, dende departamentos, dende equipos de investigación. De feito, nas reunións periódicas que mantemos coas comisións acostuma ser un tema que acostuma a poñerse sobre riba da mesa. É dicir, é un produto atractivo para o profesorado realizar. Outra cosa é despois, efectivamente, den o paso e fagan o traballo de realizarlo, de botarlo a andar. Dende o servizo apoiaremos calquera proposta que nos chegue. De novo, intentaremos tamén que non se quede só na realización dese glossario, senón rodear ese glossario con outra serie de medidas, e aí xa entraríamos en temas de formación, entraríamos en temas de os incentivos que hai para a docencia en lingua galega, etc. En todo caso, a terminoloxía como unha ferramenta para a normalización, non como un fin en sí mesmo. Entendemos a universidade como un espazo privilexiado, é dicir, cada vez tendemos máis a graus, mestrados cada vez máis especializados, máis concretos, exíxeselle a universidade, o cal é discutible, pero sería outro tema, que estea atenta a esos novos nichos sociolaborais, a esas novas realidades. Nese sentido, o catálogo de Realitel, a verdade, é excelente, é dicir, parabéns, ver entre as súas obras, glosarios xa, que se fala de xestión da calidade, de nanotecnoloxía, é dicir, parabéns. Pero non, en todo caso, como servizo de normalización lingüística, tamén nos parece interesante atender o aspecto da divulgación. Creo que asistimos a unha especie de boom da divulgación, non sei, en Galicia e supoño que tamén no resto do Estado. Temos vos divulgadores, que ademais moitos deles vinculados ás universidades, que teñen a lingua galega de seu ou que a utilizan habitualmente, que se están facendo actividades moi variadas, moi interesantes, máis alá do ciclo de conferencias, é dicir, obradoiros infantís, a ciencia na rúa, cafés científicos, infografías na rede. Por tanto, parecenos que esa é unha vía de traballo dende o Servizo de Normalización Lingüística. Xa sei que iso ten repercusións na terminoloxía, non é a mesma terminoloxía que se utiliza na divulgación que na ciencia, mas unha vía de traballo interesante. Na Universidade da Coruña, hai 2 anos, houve unha exposición que estivo presente nas rúas da Coruña e de Ferrol, a Universidade coa empresa, consistía nuns panéis de gran tamaño, onde se aprecian referenciados os distintos grupos de investigación da Universidade da Coruña. O Servizo de Normalización Lingüística fixo o traballo de corrección deses panéis, Laboratorio de Combustibles, Grupo de Dereito, redes de neuronas artificiais. Xa digo, foi unha exposición que estivo nas 2 cidades, aberta ao público, e na nosa intención nestes momentos está a comezar a colaborar cunha serie de actividades que hai xa na propia universidade, que botaron a andar recentemente, actividades de divulgación, a UDC explica os Nobel, é dicir, profesorado na universidade que explica as figuras que no seu día foron galardoadas en tal ou cal disciplina co Premio Nobel, Ciencia Express, tamén profesorado da universidade que explica conceptos de actualidade, ou, por exemplo, o grupo UDC Big Bang, que é unha asociación de estudantes da Facultade de Ciencias que teñen presenza na rede. Establecemos un primeiro contacto con eles. A nós o que nos interesa, dende logo, é galeguizar a súa actividade e, paralelamente, estaremos, de algún xeito, traballando a terminoloxía. E iso era o que vos tiña para contar. Moitas grazas. Moitas grazas, Jesús. Moitas grazas, Jesús. A continuación, vai intervir o Xosé María Gómez Clemente, que é profesor e investigador en terminoloxía e neoloxía na Universidade de Vigo. Cando queiras. Moitas grazas a Manuel Núñez Singala por convidarme a esta mesa redonda que me permitirá falar un pouco do traballo que estamos a facer relacionado a terminoloxía na Universidade de Vigo. Falarei basicamente dos resultados do traballo do Grupo de Investigación de Tecnoloxías Aplicadas á Lingua Galega, pero tamén intentarei falar un pouquiño sobre a docencia da materia de terminoloxía e neoloxía, porque coido que é fundamental tamén para o desenvolvemento do traballo en terminoloxía. Con respecto ao traballo do noso grupo de investigación, Tecnoloxías Aplicadas, gostaríame facer 2 precisións. A primeira é que non vou falar únicamente dos resultados dunha investigación dun grupo máis da universidade, sino que vou tamén falar dunhas ferramentas que están en todo momento públicas, non? E que nacen con vocación de servizo un pouco á comunidade, non? É dicir, non é só
que traballamos para publicar un artigo, senón que todo o que facemos é para que estea público e para que a xente traballe con esas ferramentas. A segunda precisión que me gustaría facer é que ao falar destas ferramentas, deste traballo do grupo, vou estar falando, sen ninguna dúbida, do traballo de Xavier Gómez Guinovart, que me acompaña aquí hoxe no seu papel de moderador, de quen son amigo e a que tamén admiro como investigador. Eu son simplemente un humilde colaborador dele. Ben, dúas grandes polas de traballo no Grupo Talga. Primeiro, a creación de corpus para investigación en terminoloxía e, segundo, a representación do coñecemento especializado. Con respecto ao traballo en corpus, hai que decir que nós, desde un primeiro momento, orientamos a nosa contribución á terminoloxía galega na análise dos textos que transmitían coñecemento especializado. Todos sabedes, todos saben que xa dende os anos 80, cos traballos de Sager, o traballo na terminoloxía en contexto é fundamental. Aí podemos analizar a combinatoria dos termos, a súa polisemia, a súa sinonimia, a súa frecuencia, as súas relacións semánticas, etc. Por tanto, o que intentamos crear foron corpos que nos axudasen logo a non só crear algunhas ferramentas puramente lexicográficas, senón tamén a investigar teóricamente sobre, por exemplo, relacións semánticas. O que fixemos foi crear, basicamente, dous corpus, un moi orientado ao traballo en terminoloxía, que é o Corpus Técnico do Galego, que neste momento ten 18 millóns de palabras. Corpus técnico, tamén hai un corpus técnico anotado, basicamente é de ciencias ambientais, non sei ver, e este corpus técnico xeral, digámoslo así, ten estructurados varios dominios, ou estruturas en varios dominios, como a informática, a economía, ciencias ambientais, ciencias sociais, medicina. Coido que neste momento, a parte de medicina, quizás xa a que ten un pouco máis de peso no conxunto do corpus. Este é o corpus máis orientado ao traballo en terminografía. E o segundo é o Corpus Clubi, un corpus multilingüe que nos permite tamén traballar en terminoloxía. Neste momento ten alrededor de 23 millóns de palabras en varias linguas: español, inglés, francés, alemán, catalán, portugués e euskera. Ben, supoño que todos vostedes saben que problemas tivemos a hora de compilarmos estes corpus. O fundamental, o principal, o feito de, a hora de recollermos os textos en lingua galega sobre determinados dominios, o feito de non atoparmos textos de alta especialización, seguindo os criterios xerais de determinación da especialización en terminoloxía, textos de alta especialización para determinados temas. E tamén o feito de existiren auténticos valeiros na produción textual galega asociados a determinados dominios. Por exemplo, a xenómica. Ben, estes valeiros ou esta imposibilidade de atopar textos de alta especialización, por exemplo, artigos publicados en revistas de alta especialidade, lévame a min, non sei se a vostedes ou leva en xeral, pois a unha reflexión un pouco melancólica, polo feito de que temos que chegar a falar de cales son as políticas que se están determinando nas universidades, non só galegas, españolas, en xeral, para a produción, a lingua da produción da ciencia. Porque, realmente, nestes momentos, eu non vexo sinceramente, ninguna política universitaria destinada a promocionar a promoción da ciencia, a publicación da ciencia, en linguas que non sexan basicamente o inglés. Tampouco vexo ninguna política efectiva, e aquí pode haber diferenzas entre universidades, para a promoción da docencia en determinadas linguas. No noso caso, na lingua do país, que é o galego. Eu vexo moitos planes de promoción de docencia en inglés, porque necesitamos captar alumnado de Polonia ou de Estonia, pero quizás non nos preocupemos moito do alumnado de Culleredo. Entón, esta reflexión, creo que é fundamental, porque, ademais, se non temos textos, ou se renunciamos a modo a produción de textos
en determinadas linguas, non teremos a capacidade de crear eses corpos que logo nos van poder permitir crear tamén as compilacións lexicográficas, non? E tamén, e isto xa, non sei se é melancólico, xa totalmente depresivo, para que publicar tantos repertorios, porque despois non van ser utilizados nos textos que, polo menos, a Universidade produce, non? Gustoume moito a intervención de Xesús, non? Euskara, por o feito de salientar a divulgación científica. Eu coido que por aí ainda hai esperanza. No resto, na produción de alta especialización na universidade, dubido. Imos ter investigadores coa súa produción científica validada en lingua galega ou en lingua española ou en lingua catalá? Non o sei. Lingua portuguesa? Non o sei. Dubido, polo menos. Ben, malia estes problemas, como dixen, fomos capaces de compilar corpus que nos permiten traballar sobre eles e extraer a terminoloxía, aparte de facer outras cousas. Non? Con respecto á representación do coñecemento especializado, non? A representación computacional da información terminolóxica, capaz de ser explotada polas tecnoloxías da lingua, non? Aplicacións de traducción automática, recuperación de información multilingua, web semántica, etc. Coido que estamos facendo un traballo humilde, pero decidido. Temos un interese moi grande sobre estes temas. Non? O primeiro que me gustaría falar é un recurso baseado en corpus, un recurso lexicográfico baseado en corpus, que é a chamada termoteca. Non? Unha base de datos baseada en textos multilingües e paralelos, multilingües monolingües, multilingües paralelos, é dicir, no corpus Cluvium, no corpus CTG, que neste momento ten 8.000 registros asociados a 16.000 termos. Non? Temos información sobre as entradas, sobre os contextos, as variantes interlingüísticas e intralingüísticas, as frecuencias, as relacións semánticas, etc. Non? Este é un recurso que nos gustaría ir ampliando pouquiño a pouco, porque é unha base de datos que nos parece interesante pola súa conexión directa en todo momento co corpus e ademais tamén polo feito de explotarmos as relacións semánticas. A parte da termoteca, hai que recoñecer que o traballo do grupo, dende hai anos, está destinado, non, a traballar, a compilar, a crear a versión galega da rede WordNet, que nós denominamos Galnet. Non? Ben, é de todos coñecido, de todas e todas coñecido que WordNet, Galnet, por tanto, unha rede semántica baseada en nós conceptuais, representados por grupos de sinónimos, non? Mais ben, un concepto de casi sinonimia, sinonimia parcial, chamado synsets. Eses conceptos están conectados por redes semánticas e, ademais, controlados por ontoloxías. Non? Ben, isto, hai moita bibliografía sobre este tema. Neste momento, nós estivemos traballando no contexto dun proxecto de colaboración entre universidades catalás e a Universidade do País Vasco para crear un recurso chamado Multilingual Central Repository, onde galego era unha das 5 linguas que se trataban. Non? Galego, inglés, español, catalán e euskera. Non? Todas conectadas por un índice interlingüístico, ¿no? Que nos permitía, de unha maneira, ter controlada todas as relacións semánticas e equivalencias entre linguas. ¿No? Nestes momentos, o proxecto Galnet ten unhas 45.000 palabras asociadas a uns 30.000 conceptos. Aquí sabe máis Xavier, isto posiblemente sexa un terzo, máis ou menos, da WordNet inicial inglesa. ¿No? Ben, dentro desa rede WordNet, pódense consultar sli.vigo.gal, pois experimentos que facemos, por exemplo, ou partes que se poden explorar da rede individualmente, por exemplo, todo o que temos sobre a terminoloxía da medicina, non? Chamada MedicalNet. Ben, froito da colaboración de Xavier Gómez Guinomart e Miguel Solla, que nos acompaña hoxe, que está ao fondo da sala, tamén se creou, está a dispor de todo o público, un programa que se chama Termonet, que nos permite xerar terminoloxías, non? Partindo das relacións semánticas codificadas en Galnet. Non? O programa identifica un nó, non? Conceptual, pertencente a un determinado ámbito terminolóxico, e ademais permite explorar, non? O léxico a través de relacións semánticas
que están codificadas. Non? Explorar controladamente. Nós podemos dicirlle ao programa que nos explora as relacións semánticas de GALNet, de WordNet, ata a un determinado nivel de profundidade. Isto permítenos ter unha idea sobre unha terminoloxía determinada, un dominio determinado dentro do contexto da rede semántica WordNet. Ben, como dixen, 5 minutos? Como dixen, tamén me gustaría referirme ao traballo na docencia, que eu considero fundamental, a formación en terminoloxía teórica e aplicada, non? Algo que a Universidade de Vigo, bueno, pois xa dende hai anos considerou fundamental en determinados planos de estudos, como os de Filoloxía Galega, os estudos de galego-español, tamén no grao, na licenciatura, no grao de traducción e interpretación, e que despois esa formación continuou en diversos mestrados, non? Con materias específicas de terminoloxía e neoloxía, e tamén nalgún programa de doutoramento como liña de investigación. A formación teórica en terminoloxía eu coido que é fundamental, non? Porque iso permítenos, dende logo, levar a xente cara aos doutoramentos que dai xa non simplemente proxectos teóricos, senón tamén proxectos aplicados que, dende logo, mellorarán o traballo en terminoloxía galega. Unha reflexión xa para rematar. Cal é o futuro do traballo en terminoloxía na universidade? Pois é moi doado. O futuro pasa pola consolidación dos grupos de investigación na universidade, non? Grupos de investigación que teñan como liña principal ou como unha das liñas o traballo en terminoloxía, consolidación, é dicir, o número de investigadores, pero tamén o acceso a proxectos competitivos de investigación. Ben, claro, non é ningún segredo que o acceso a estes proxectos depende do grupo, non? Da súa base investigadora, non? Pero tamén, coido que non é ningún segredo tampouco, do interese que poidan ter determinados organismos que conceden ou non conceden os seus proxectos sobre determinados temas que se presentan para investigación. É interesante nestes momentos proxectos subvencionados por un ministerio, un ministerio do Goberno de España, o da Xunta, sobre terminoloxía ou neoloxía en lingua galega. Non o sei, remato. Moi ben, con este final abrupto, coido que puidemos escoitar da voz dos principais actores da terminoloxía galega, non? Unha perspectiva bastante ampla do que se está a facer e tamén algunhas reflexións pois de profundidade sobre o presente e o futuro e algunhas mesmo sobre o pasado do noso ámbito de traballo, non? Este é o momento, dispoñemos dun tempo breve, pero que pode ser intenso. Este é o momento logo para que vos, desde o público, fagades os comentarios ou
con normalización da lingua española. Pero temos outros problemas na universidade con respecto á produción, non? Mas unha produción un pouco semellante ao noso grupo, que é unha produción aplicada, que depende de cuestións fundamentais. Realmente, claro, dentro da miña melancolía eu non teño unha solución para isto, pero sí que coido que nos estamos deixando levar un pouco, derrotando, non? Sobre estas cuestións que son fundamentais. A produción da ciencia en galego ou en español, non? Porque xa non se produce ciencia en español tampouco, creo. Isto que dixe dun dos grupos de investigación, falabámolo, lembras, en Salamanca, non? Cando falamos de neoloxía, non? Tamén un pouco cal era o futuro dos traballos en neoloxía. Coido que estamos nunha encrucillada, non? Que hai que tomar unha serie de decisións na universidade fundamentais e non nos deixar levar un pouco polo vento da historia, non? Que posiblemente nos barra a todos. Non continuo, que isto vai moi mal. Alguén máis quere preguntar algo ou facer algún comentario? Sí, Manuel. Sí. Alguén da mesa quere comentar algo máis? Sí, perdón. Teresa, sí. O micro, por favor. Aquí. Para decir que agradezco mucho como italiana de tener una representación así global de algo que no se conoce en Italia, por ejemplo, y así me gustaría tener una mesa redonda así en Italia directamente, porque vosotros sois un modelo. Ya lo sé que hay los problemas de la vida cotidiana y ninguno está contento porque quería tener cosas mejores. Pero lo que veo es un modelo que es muy avanzado y que tendréis que ser más conocido, ya más difundido. Yo lo pienso en general porque en el mundo hispanófono ya se conoce, pero como modelo general. Porque es un modelo de respeto de los ciudadanos, de la empresa, del comparto científico, de la academia. Bueno, hay el modelo catalano, hay otros modelos, pero es algo que siempre con esa manera de ver las cosas como de afuera, el hecho de ver el respeto por la lengua y la importancia, ya lo creo que es un acto de ciudadanía que es muy importante. Eso es. Grazie tante. Con relación á pregunta anterior, un pouco, digamos, en contra do español, nunca en contra do español, pero si en defensa do galego. Para unhas linguas que están atravesando unha situación difícil, como é o caso do galego, a presenza do inglés non sempre é negativo. Non sempre é negativa en canto que lle reduce espazos ao español. Non, é verdade. É verdade, iso crea unha conxuntura na que facer da necesidade virtude é importante. E creo que, se somos intelixentes, temos que tratar de aproveitalo. Aproveitalo como? Non sei, cales son as nosas fortalezas? Pois que temos as mentes máis dinámicas, con maior ilusión, máis desinteresadas. Sí, que non traballamos por razóns meramente económicas, que tamén hai que traballar por razóns económicas, pero non exclusivamente por iso. E sobre todo que somos moito máis imaginativos. E moitas veces eu creo que non somos capaces de aproveitar todas estas fortalezas que nos diferencia sobre outras entidades, outras empresas que teñen moito maior poder real, pero que están movidas simplemente por intereses que son de todos coñecidos. Eu, por exemplo, un exemplo, hai pouco tempo que realizouse o Dixuri, o Dicionario Xurídico Galego.
Ao mesmo tempo, agora estáse realizando unha especie de corpus xurídico galego que se vai poñer a través da web do Parlamento. Eu dixen, se de verdade queremos atraer os abogados a utilización do galego, facilitarlles o traballo, por que non facemos, primeiro, liberamos o dicionario xurídico que está atribuído a unha empresa privada que non participou na súa elaboración, foi elaborado con cartos públicos, pero a hora de explotalo deuselle negociacións do goberno que os gobernos entenden, pero que a intelixencia dos comuns non tanto. Por que non facemos unha vinculación dos termos que aparecen no dicionario xurídico coa legislación, de tal maneira que cando un abogado, por exemplo, se presenta un caso de abandono de traballo, que simplemente a través da entrada de abandono de traballo poida acceder a toda a legislación que hai en galego referida a abandono de traballo. Unha ferramenta que pase por diante, digamos, da consulta do Aranzadi, de ferramentas que hai para o español. Isto pódese facer en moitísimos casos. Bueno, pois, trátase de etiquetar en XML os textos hasta un determinado nivel e punto. Técnicamente non ten ninguna complexidade. Non houve maneira de convencer a administración. Bueno, pero digo que ferramentas deste tipo de darlle o sorpaso aos instrumentos que hai en lingua española son posibles en casi todas as áreas e moitas veces non nos paramos a pensar na eficacia e na trascendencia que teñen. Non fai falta que sexan moitas, simplemente con que haxa unha ferramenta de referencia a que todo o mundo diga vou aquí porque me facilita o traballo, porque me resulta máis útil. Iso fai máis que campañas de todo tipo. Por iso, eu creo que temos que aproveitar precisamente a capacidade imaginativa que temos, a capacidade de xenerosidade que nos caracteriza, ou que caracteriza, eu non me incluo, vamos, as persoas que están máis comprometidas coa defensa en xeral das linguas minorizadas para ser capaz de tirar proveito en calquera das situacións, mesmo nas situacións máis difíciles. Para aumentar un pouco a melancolía de Xosé María, hai pouco tempo na Comisión de Terminoloxía estivemos traballando a área de xeoloxía. A pesar de que aquí en Galicia houve un laboratorio de formas de laxe, textos de alta especialización en xeoloxía prácticamente imposible. Hai algunha cousiña, pero caiche a alma aos pés, de verdade, ver que non tes referencias, que vas por diante isto para qué? Claro, pero a ver, que isto, eu creo que as universidades, xa que son institucións públicas e que gastan diñeiro público, teñen que asumir este tipo de políticas, eu creo, non? O problema é que, claro, estamos inseridos, mergullados nunha política de investigación moi determinada e é moi difícil romper estes problemas que nos levan a que non haxa nada sobre a xeoloxía en alta especialización. Xusto agora que empezamos a ter aquí unha discusión na mesa, indícanme que temos que poñer unha digna clausura porque xusto despois, ademais, temos un café o que nos convida o Consello da Cultura Galega. Podemos seguir a discusión, se vos parece, na sesión café. Moitísimas grazas pola vosa presenza e polo vosso interés. E tamén moitas grazas ás persoas que estiveron na mesa, a Manuel Singala por ternos convidado e a Realiter tamén por posibilitar esta organización. Retomaremos a sesión ás 6:15. Ata logo.